Vale, antes no. Sí, sí. Está. Boa tarde, benvidos e benvidas a esta sesión plenaria, a número 8 do 2024, en sesión ordinaria e que ten varios puntos na orden do día, un total de 9, ademais da actividade de control, rogos e preguntas. Saudamos tamén a aquelas persoas que nos siguen a través das redes, da canle de YouTube,
e que hoxe, seguramente con atención, seguirán estes puntos da orde do día. Comezamos por o primeiro deles da parte resolutiva, se vos parece, a aprobación da acta da sesión anterior. Hai dúas, a do 11 do 4 extraordinaria, que tivo que ver coa aprobación do proxecto de alumeado de duración de 30 minutos, na que estaban presentes Alejandra, Ana Cristina, Joaquín, José Luis, Manuel, Marcos Troncoso, Loli Castiñeira, Salustiano, Santiago, Selene, Vanessa, Xurxo e Verónica. Estábamos todos, non sei se tedes algunha apreciación a esta acta. Votámola, entón, votas a favor desta primeira acta, unanimidade. A segunda delas foi a toma de posesión de Xurxo, a continuación, de carácter urxente. Esta foi anterior, a toma de posesión de Xurxo. Non sei se tedes algunha, se vistes a acta, se tedes algunha alegación, estábamos todos e todas presentes. Nada que obxetar, polo tanto, votamos, votos a favor desa acta, unánime. Seguimos, entón, co punto número 2, expediente 106/2024, a declaración de especial interese ou utilidade municipal da obra de construción da caseta para usos múltiples da Comunidade de Montes Veciñais e Mancomún de Parderrubias. Vai defender este punto o concelleiro de Facenda. Alex, adiante. Boas tardes a todos e a todas as que están a que asistides aquí ao pleno municipal e a todas as persoas que nos estean vindo dende a canle de YouTube. Bueno, neste punto da orde do día traemos a declaración de especial interese ou utilidade municipal dunha obra de construcción dunha caseta de usos múltiples no Penedo Redondo, promovida e solicitada pola Comunidade de Montes e Mancomún de Parderrubias. Xa no anterior pleno, creo que foi, que tuxemos outras dúas declaracións deste tipo. Bueno, como ben sabedes e se falou nese pleno, na ordenanza municipal do ICE contemplase unha bonificación do 95% para aquelas obras que sexan declaradas de especial interese, no? E esa declaración tiene que facer o pleno. Por lo tanto, aquí estamos para esa declaración. É unha obra pequena, ali no Parque Forestal do Penedo Redondo, da construcción de, pois iso, unha pequena caseta destinada a usos varios. O importe da bonificación, no caso de ser aprobada, conta con un total de 290 euros que serían bonificados neste caso. E nada, pois en principio entendo que sairá adiante. Palabras, Partido Popular. Boas tardes, membro da corporación, os veciños presentes no salón de plenos e tamén a todas aquelas que nos estean vendo en directo ou fagan cando así o consideren esta sesión plenaria. Ben, unha vez máis, pois unha iniciativa dunha entidade veciñal, dunha entidade, neste caso, Comunidade de Montes de Parderrubias, que está a construir pois esa caseta múltiples onde contempla, entre outras cousas, pois baños para dar servizo a esa área recreativa no Penedo Redondo, onde, bueno, últimamente están facendo bastantes eventos por diferentes colectivos desa parroquia e, polo tanto, pois, a nosa ordenanza fiscal prevé esa compensación, esa bonificación do 95%. Insisto unha vez máis, logo de insistir este grupo en moitos plenos e anos, ao final tuvo a ben a corporación aquel momento aprobar esa bonificación. Ojalá consigamos o mesmo que a eliminación e a aplicación da plusvalía que presentaremos en este pleno, que insistiremos nos anos sucesivos. Nada máis, e o noso voto vai ser a favor. Palabra ao Partido Socialista. Boas tardes a todas e a todos. Como non podía ser de outra maneira, consideramos que si é unha obra de importancia para a parroquia de Parderrubias. Aparte, bueno, o estar no Penedo Redondo utilízase tamén, supoño que se utilizará tamén por diferentes equipos deportivos, que non todo o mundo de Parderrubias tamén. E, por suposto, estamos a favor da bonificación do 95%. Grupo Mixto, Tano. Boa tarde a todas, boa tarde a todos. Tratándose de asociacións do Concello, pois sempre é un placer que todos coincidamos nas bonificacións previstas na ordenanza. Estaremos a favor. Creo que non se fai preciso, segunda quenda, sí? Si, unha matización que dixen mal, lín na fila que non era. A bonificación é de 225,10 euros.
Algunha dúbida? Bueno, supoño que será unha cuestión de pouca cantidade de diferencia. O que se propón a este pleno é, primeiro, que declare de especial interese e utilidade municipal por concorrer circunstancias sociais as obras consistentes en construción da caseta para usos múltiples no monte veciñal en Mancomún de Parderrubias, termo municipal de Salcea de Caselas, incluídas no expediente 106/2024, a solicitude de José Estevez Pérez, no nome de representación da Comunidade de Montes Veciñais en Mancomún de Parderrubias, mediante o escrito en data 9/2/2024 e o número de rexistro que figura neste escrito. Segundo, recoñecer a bonificación do 95% de imposto sobre construcións, instalacións e obras por entender debidamente xustificada a causa do beneficio en virtude do disposto na ordenanza fiscal do devandito imposto, amparada no artigo 103.2 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo. E terceiro, notificar esta resolución ao interesado con indicación dos resultados que procedan. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao punto 3, expediente 1330/2024, aprobación inicial da alteración da cualificación xurídica dun tramo do camiño público inventariado como Camiño da Mina. O 10 de febreiro de 2022 registrouse unha solicitude de cambio de ubicación dun camiño público na parroquia de Entenza, logo de realizar a oportuna desafección dun treito de 17,50 metros cadrados do chamado Camiño da Mina no barrio do Torrón, que seguro que coñecedes todos, ao lado da nave de Llenca, precisamente para a súa permuta, posto que precisamente esa permuta cumplía os requisitos, non? Melloraba o trazado e as condicións do camiño actual. O ser de acceso máis directo ás parcelas, máis curto e moito máis ancho, pasando de 3,80 metros a 5 metros e dunha superficie de 67 metros cuadrados a 128 metros cadrados. Conta con informes favorables tanto técnico como xurídico e o que se propón precisamente hoxe é a aprobación inicial da alteración dese camiño pasando de ben de dominio público a ben patrimonial, de dominio público a ben patrimonial. Palabras, Partido Popular. Ben, estamos a falar de abrir un novo camiño en sustitución do existente agora mesmo. Somos coñecedores do inicio de por qué hai que se trae a pleno esta iniciativa para a construción e a apertura dese novo camiño, como ben digo. Por lo tanto, un tema entre particulares no cal nós non temos nada que dicir. Revisado a documentación e logo de ter falado cas partes, vamos a dar o apoio, estando seguros de que todos van a cumplir co acordado e que, por lo tanto, se poña punto final a ese asunto e que isto, entre outras cousas, por suposto que vai a mellorar ese trazado dese camiño existente que vai a pasar de un ancho de 1 metro e algo, casi 2, a máis de 5 metros e, por lo tanto, positivo en todos os sentidos para os veciños, para as partes afectadas e, en definitiva, para o interés xeral, e por iso vai ter o apoio deste grupo mayoritario. Palabra do Partido Socialista. Vale, visto o expediente, falado con algúns dos veciños da zona, sí que consideramos que é positiva esa permuta, pero entendemos que é unha cuestión entre particulares. Polo tanto, a nosa posición será absternos neste punto. Grupo Mixto. Ben, a nos faltanos información para ver que interés público ten esta proposta que se trae a pleno, co cal imos absternos. Pois queda clara a posición de cada un dos grupos. Paso a lervos a proposta e a súa votación. A proposta é a seguinte. Primeiro, aprobar inicialmente a alteración da cualificación xurídica do tramo de 17,50 metros do trazado do camiño público recollido no Inventario Municipal de Bens do Concello de Salcea de Caselas co nome Camiño da Mina, identificado coa seguinte referencia catastral: inventariado co nome de Camiño da Mina, que discorre entre as parcelas catastrais que aparecen no escrito, cita no Torrón, parroquia de Entenza, Salcea de Caselas,
pasando de ben de dominio público a ben patrimonial e, segundo, publicar este acordo no Boletín Oficial da provincia e no tabuleiro de anuncios do Concello durante o prazo dun mes para que durante este período se presenten as alegacións que se estimen oportunas. Así mesmo, o expediente estará a disposición dos interesados e interesadas na sede electrónica deste Concello. Votos a favor desta proposta? Abstencións? Sai adiante cos votos a favor do Partido Popular e de Movimento Salceda e as abstencións de BNG e PSOE. Pasamos ao punto número 4 da parte resolutiva, que é o expediente 1311/2024, rectificación puntual de inventario de bens municipais no treito da EP 2505, a estrada que vai dende a rotonda da Gándara ata Caldelas. Esa é a EP 2505, unha estrada provincial. Esta rectificación de inventario desta estrada é produto de aquela humanización que se fixo no 2018, que comprendían precisamente dende o Matadoiro hasta a rotonda da Gándara, un treito de aproximadamente 350 metros, e precisamente despois desas obras de humanización, a Deputación, no pleno de novembro de 2019, aprobou o cambio de titularidade a favor do Concello. Era necesario naquel intre enviálo á Xunta de Galicia para a súa aprobación, cousa que se fixo o 25 de xuño do 2020, ese momento foi o que se fixo entrega ao Concello desa acta na que se recollía a cesión. Quedou dependente da aprobación plenaria ese recoñecemento dese ben de dominio público para incorporalo ao noso inventario de bens deste Concello, cousa que se pretende aprobar nesta sesión plenaria. Palabras, Partido Popular. Ben, como temos manifestado en diferentes ocasións en comisións respecto da non aceptación por parte deste grupo de incorporar a camiño público, pois este viario non estamos de acordo na terminación e na execución das obras e, por lo tanto, nós non queremos que se inventarie como tal, dado que non estamos de acordo co remate do mesmo. Por lo tanto, co noso voto vai ser en contra. Partido Socialista. Nos entendemos que unha vez aprobado pola Deputación e tomado o Concello conta dese terreno, pois non queda outra que apoiar a proposta da alcaldía. Vamos a votar a favor. Grupo Mixto. Bueno, isto xa foi publicado no DAGOA o 6 de maio de 2020, a verdade, estamos en xuño de 2024, non entendemos todos estes prazos de demora para traer isto aquí, imos a externos. Bueno, eu creo que o importante é traer as cousas á aprobación plenaria, non había ningunha presión social, nin de tempos, nin de datas para que esta aprobación se realizara e decidimos traela nesta ocasión. En canto ao comentario do Partido Popular, bueno, creo que mezclar allos con cebolas, falar de obras por unha banda cas que non estás de acordo, sabemos que a súa política de humanización dista bastante da nosa e dos partidos de esquerda, concesión. Unha cousa son as obras e outra cesión da estrada, que o lóxico é que nos pertenza cando se executaron unhas obras e hubo un convenio sobre ela. Pero bueno, si ten a palabra, por suposto. Gracias. Non mezclo e o que acaba de decir é falso, no sentido de que este partido, este grupo, apoiou esas obras. Outra cousa é o resultado das mesmas e as consecuencias que para o Concello vai a ter, ou vai a ter en breve ou no futuro a corto plazo respecto de como están agora mesmo e como foron executadas. Entre outros exemplos, a anchura da ponte no Matadeiro. E recordo que este grupo votou a favor desas obras. Eu tamén lle recordo ao Partido Popular e non vou deixar de pasar a oportunidade que debería sumar esforzos xunto con este goberno e solicitarlle á Xunta que arranxe canto antes a lateral que vai do Matadoiro a Gándara, que nos aforraría moitísimo tráfico pesado polo centro da vila, supondo un perigo para todos aqueles que utilizamos ese espacio de lecer. Creo que aí é onde debería estar o Partido Popular, sumando esforzos para que a Xunta acometese as obras que son da súa competencia e que deberían ter un pouquiño de vergoña
ter esa estrada chea de fochancas inmensas como están. Sobre todo, pensando na seguridade da veciñanza e dos nenos e nenas que utilizan instalacións como as piscinas, o parque e toda aquela contorna. Dito isto, non, xa tuvo a súa quenda de palabra. Vamos a votar a proposta. Primeiro, aprobar o recoñecemento como ben de dominio público para a súa inclusión no inventario de bens e dereitos municipais no treito Salceda de Caselas do Vial Provincial EP 2505, comprendido entre os puntos kilométricos 0 e 350, Salceda Caldelas, e segundo, publicar o presente acordo no portal de transparencia do Concello de acordo co establecido no artigo 8.3 da Lei 19/2013 de transparencia. Votos a favor desta proposta? Abstencións e votos en contra. Hai empate, polo tanto repetimos votación. Non hai empate. Sí. Ah, claro, é que falta un concelleiro. Ainda non son consciente delo. Vale, pois aí adiante entón a proposta. Punto 5, expediente 2688/2023, a corrección do erro do acordo plenario do 13/5/2024, camiño da Portela, referencia catastral. Pois ben, como dice o enunciado do expediente, é unha sinxela corrección de erros dunha referencia catastral aprobada na sesión plenaria anterior. O informe técnico que aparece neste expediente, supoño que o vistes, fai constar precisamente que existe un erro na referencia catastral da parcela que remata na franxa de terreo obxeto de cesión, así que corriximos ese erro, se vos parece, pero temos que aprobalo en sesión plenaria, posto que se aprobou ese punto en sesión plenaria, hai que volver a traelo para volver a publicalo. É sinxelamente iso. Palabras, Partido Popular. Ben, referirme a que vemos o expediente, efectivamente hai un erro no tema das referencias catastrais onde termina e onde se pretende terminar ese vial de nova creación como público e, por lo tanto, nada máis que ratificalo en sesión plenaria. Partido Socialista. Boa tarde a todos e a todas, as persoas que nos siguen dende o público e tamén aquelas que nos ven dende as súas casas. Nada, nós neste punto entendemos que é un erro, que hai que ratificarlo, simplemente que como votamos, nos estivemos neste punto cando se votou, pois o noso voto hoxe tamén vai ser a abstención en coherencia coa abstención do punto no seu día. Grupo Mixto. Nada que decir. Paso a lervos o acordo. O acordo é o que acabamos de falar, corrixir o erro existente no acordo adoptado polo Pleno en sesión ordinaria celebrada o 13 de maio do 2024, onde cambia precisamente esas referencias catastrales. Votos a favor? Abstencións? Sai adiante este punto cos votos a favor de Movemento Salceda e Partido Popular. E pasamos ao punto 6 da orde do día. Ben, o punto 6, expediente 1345/2024, salcedenses distinguidos e distinguidas 2024. Chegan as nosas festas grandes, xa están aí. A Festa do Cristo, e un ano máis traemos a esta sesión plenaria as persoas que serán distinguidas e distinguidos. Este é o acto cívico que sabedes que celebramos ese día, o Domingo do Cristo, e a proposta da alcaldía, pois paso a lervola enseguida. Proposta: homenaxear como salcedenses distinguidos no acto cívico a celebrar o domingo 21 de xullo de 2024 as seguintes persoas: a José Ángel Campos Vila,
nado 21 de abril de 1949 por unha vida de traballo social e cultural, fundamentalmente a prol da parroquia de Entenza como componente de diversas directivas. Colaborador dende os inicios da Asociación de Xóvenes Saturonia de Entenza, componente en varias ocasións da directiva da traída de augas de Entenza, componente en varias ocasións da directiva da Comunidade de Montes en Mancomún de Entenza, con participación na directiva que inaugurou a área do Espicho do Faro, componente en varias ocasións da Comisión de Festas da Ascensión na parroquia de Entenza, componente durante anos do Coro Polifónico de Entenza e na actualidade é componente do grupo de gaitas A Insua de Caldelas. Otilia Cabaleiro Martínez, nada o 5 de febreiro de 1948 por ser un exemplo de muller empoderada e traballadora nunha época na que as mulleres se lles presupoñía outras tarefas. Dende os primeiros anos manifestou o seu desexo de asistir á escola, cousa que non sempre era posible polos traballos que había que realizar. Traballou dende ben pequena no bar familiar percorrendo festas e verbenas. Quedou á fronte da súa casa e o cuidado das súas 3 fillas cando o marido tivo que emigrar. Xunto co seu marido foron quen de sacar adiante a granxa de Servando, que o furacán Hortensia destruiu por completo no 1984 e que conseguiron reconstruir. A día de hoxe, viúva, os seus 76 anos, segue sendo habitual atoparse con Otilia ao fronte do seu trator. En definitiva, por ser unha muller loitadora e exemplo para moitas mulleres e por dignificar e protexer o medio rural. María Mercedes Clementina Núñez Lorenzo, nado 13 de xullo de 1942 pola súa laboura no comercio local, rexentando como co seu home o coñecido comercial Caselas, dende 1977. Realizou tamén unha importante labor social sendo fundadora do Coro Polifónico de Entenza e da Asociación de Mulleres Rurais Caselas, que recentemente celebrou os seus 25 anos. Neste acto, Mercedes foi recoñecida como unha das impulsoras deste colectivo social que tanto leva feito por Salceda. Palabras, Partido Popular. Quero comenzar en nome deste grupo, pois unha vez máis e un ano máis, pois o noso apoio a estas distincións, a estes recoñecementos, a estes 3 veciños, feito que levamos reiterado e apoiado sempre. O certo é verdad que o Goberno fai uns anos aprobou un regulamento para, digamos, regular, valga a redundancia, estas cuestións. Un Goberno que incumpre reiteradamente ano tras ano o propio regulamento que o Goberno, en aquel momento bipartito PSOE e Movemento Sociedade aprobou, e que a día de hoxe en minoría, pois Movemento Sociedade sigue a incumplir no tema dos plazos, das comisións en cuestión, da creación da mesma, etcétera, etcétera. É por elo que, sin, por suposto, poñer en duda as candidaturas, as 3 persoas que vamos a apoiar para que o Domingo do Cristo na Praza do Concello públicamente se faga entrega dese distinción, e non por elo vamos a deixar de pasar a ocasión para manifestar o que en comisión xa lle trasladamos aos membros da mesma, no sentido de que este grupo considera, e así o vai a exercer de cara ao ano que ven, que vamos a facer unha proposta e vamos a activar esa comisión con tempo suficiente para que todos os grupos que así o consideren e queiran participar, pois traballen na proposta conxunta e que entre todos acordemos unánimemente as persoas que teñan merecido e sexan recoñecidas como sacerenses distinguidos na Festa do Cristo do ano 25. E ao mesmo tempo solicitamos en este pleno, e o fixamos tamén na comisión, por parte da señora alcaldesa, a que nos faga partícipe da entrega desas distincións, xa que, alo menos, este grupo apoia sempre, este ano vai ser igual, o normal, o sensato, e a mensaxe que debemos mandar aos veciños é a participación dos representantes legítimos dos veciños, que somos os membros desta corporación municipal, e, por tanto, solicitamos que, lóxicamente, non pedimos 2 nin 3, simplemente unha distinción sexa entregada por un concelleiro do grupo maioritario desta corporación, que é o Grupo Popular. Dito isto, reitero as felicitacións a estas 3 persoas, o noso respeto, o noso recoñecemento, e que o domingo teñamos sorte na celebración tanto no tempo como tamén na festividade en sí. Nada máis, moitas gracias. Partido Socialista.
Completamente de acordo nas 3 persoas nominadas. Dúas delas podo dicir que eu personalmente teño amizade con elas porque son da miña parroquia, por tanto, nada que obxetar. Si que obxetar a que, realmente, seguindo un pouco o que acaba de dicir o compañeiro do Partido Popular, foi unha proposta pechada do Goberno na que os outros grupos non participamos. Todo isto sin ningunha dúbida, completamente de acordo coas 3 persoas nominadas e o noso apoio á proposta. Grupo mixto. Ben, xa o ano pasado houve, creo que, debate sobre esta situación. Primeiro, o noso respeto ás 3 persoas, creo que son merecedoras da homenaxe que se lle poida facer. Nos gustaría que, en todo caso, se completasen un pouco os currículos que aquí se definen. A señora Otilia non se di que é da parroquia de Parderrubias e non se di que foi varias veces vogal da asociación de veciños. Creo que son cuestións que deben refletirse. Dito isto, nós non podemos ser máis que críticos co procedimento que se leva desde a alcaldía con este asunto. Dixemos na comisión e volvemos a repetilo. Hai un regulamento que se incumple cando se chega a unha comisión e a señora alcaldesa nos pon a súa proposta en riba da mesa. E claro, con convite a que os demais fagamos propostas para solapar en riba das persoas propostas. Ese é o camiño. O normal é que este proceso se leve con discreción entre todos os grupos e unha vez que haxe acordo, leválo á comisión correspondente. Non se fai así, co cal nós, aínda con todo o respeto ás persoas propostas, non imos apoiar, imos absternos porque a señora alcaldesa así o quere, parece ser. Bueno, pois escoitadas as intervencións dos 3 grupos políticos, eu teño que decir que na comisión, efectivamente, toca a alcaldesa facer unha proposta, pero non se fixo ningún tipo de aportación por ningún grupo político, nin na comisión, nin antes. Estamos abertos e abertas no goberno a escoitar e a debater calquer tipo de proposta que nunca chegou a nós. Eu creo que, tamén hai que traballalo un pouquiño antes e realizar as propostas necesarias. En todo caso, non creo que sea momento para enturbiar o recoñecemento a estas persoas, así como ben o dixestes, merecedoras desta homenaxe. Repito, estamos abertos e abertas a recibir propostas, non que cheguedes á comisión e escoitedes a miña, podedes facer as propostas antes, cando estimedes oportuno. Entendo que a Salustiano Guerra moito non lle importe ese acto, porque xa foi convidado ano pasado e tampouco asistiu. Entendo que o seu posicionamento de abstención é lóxico porque, porque será que non ten importancia este acto de recoñecemento. Para min o ten e agradezco ao resto de partidos políticos, o PSOE e o Partido Popular, que teñan a ben apoiar esta proposta de recoñecemento a Vila, a Otilia e a Mercedes. Algúnha palabra máis? A min vai me permitir a señora alcaldesa, pero eu convidaría a que lese o RON e mirase cal é o procedemento para nomear os alcedeses distinguidos. Eu creo que ambas as dúas o coñecemos porque o aprobamos. Pois de coñecelo debería aplicalo. Sí, por suposto. E que, como suele decir vulgarmente, é claro en botella, ambas as dúas, esa alcaldesa o incumpliron. Por lo tanto, vostedes que o aprobaron, vostedes o incumpliron. No, o incumpliron, señora Verónica Torón, o incumpliron usted e usted. Bueno, o dito, que vos animo a traballar de maneira conxunta para acadar un acordo polo ben dos veciños e veciñas que reciben esta homenaxe anualmente. Votamos a proposta entonces para estes alcedenses distinguidos. Votos a favor da mesma? Sí que miro, que me operei da vista e agora miro perfectamente. Votos a favor desta proposta? Abstencións? Abstención do BNG. Pasamos ao punto 7, expediente 1318/2024, adhesión ao protocolo marco do programa Axente Tutor. Doulle a palabra a concelleira de Ensino e Benestar, Selene.
Boas tardes a todos e a todas. Bueno, vou vos explicar un pouquiño en que consiste este programa do Axente Titor. É un servizo que ofrecería a Policía Local que está especializado na promoción e o respeto dos dereitos da infancia. A súa intervención concrétase no ámbito da protección do menor e a prevención en moitas áreas, pero especialmente no ámbito escolar. É dicir, este sería un recurso máis para traballar en rede e servir de apoio á comunidade educativa e á educadora familiar. É unha forma de apoiarnos naqueles recursos humanos cos que xa contamos e explotalos máis. Trátase de ofrecer unha acción preventiva que favorece a integración e a normalización no menor no seu medio social, no caso de ser necesario, naqueles casos que fosen necesarios, e buscamos sempre traballar en rede, colaborando e coordinando entre os distintos servizos comunitarios. Para que este programa poida executarse, debe contar con un mínimo de 2 axentes naqueles concellos que teñen menos de 20.000 habitantes. E estes 2 axentes teñen que ter unha formación específica para este programa, algo que neste concello cumplimos desde fai xa un tempo, xa que 2 dos nosos policías locais están formados. Por outra banda, a aprobación neste pleno, en caso de sair aprobado, permitiría que a Policía Local pudese desenvolver estas funcións fora dos centros educativos, pero para poder actuar dentro dos centros educativos sería preciso que se levase ao Consello Escolar e que se aprobase. O motivo de traelo a este pleno tamén é porque, bueno, o curso escolar ven de finalizar, mañán se desenvolverán os consellos do CEP Altamira e do IES Pedras Rubias, será un bon momento para aprobalo ou non e en caso de que saia aprobado se poida empezar a implementar no próximo curso escolar en setembro. O absentismo escolar, a prevención do consumo de sustancias tóxicas, a seguridade vial, o desamparo familiar cara ao menor, o vandalismo, o bullying ou o caso de abusos sexuais a menores son algúns dos aspectos principais que busca previr, detectar ou actuar no caso de ser necesario. É importante para min deixar claro que esta non é unha función que sustitúa a labor dos docentes e dos traballadores sociais, educadoras familiares ou demais profesionais da área dos servicios sociais, senón que é unha ferramenta de apoio, de seguimento e de posible detección de situacións de risco da infancia e da xuventude, buscando solucións apropiadas en conxunto para a mellora da convivencia entre todos e todas as habitantes do noso concello. En caso de que se tivese que facer unha intervención dentro do centro educativo, sempre terá que ser tras a petición do persoal do centro educativo e as accións que a Policía Local desenvolva dentro deste deberán ser sempre consensuadas, garantindo así a mellor intervención posible cos menores. Son, polo tanto, unha fonte tamén de apoio en horario de tarde ou de nocturnidade para os servicios sociais ou para o centro educativo que están pechados, podendo detectar situacións de risco e actuar, se así fose preciso, ante un conflicto. Poderán tamén emitir informes para os servicios municipais e para os servizos de protección ao menor, se así o solicitasen. Esta tamén sería unha ferramenta que poderían utilizar as familias, xa que estes axentes titores poderían informar, asesorar, orientar e, pois un poquinho que xa dixen, informar dos diferentes servicios aos que as familias teñen dereito e moitas veces descoñecen. Nada máis. Quenda de palabras, desculpade que dende o inicio do pleno non me din conta de que estaba activado o reloxo. Porémolo no seguinte punto, se vos parece. Tampouco eran, puntos nos que supuña ou non, se isto vai a xerar debate non pomos o tempo hoxe. Se comezamos así, rematamos así, non vai haber debate, vale, non hai tempo, xa está, empezamos mal, rematamos como empezamos. Palabras, Partido Popular. Escoitado a intervención da concelleira delegada, visto o propio programa que está no expediente e dado que se trata, lóxicamente, de, como ben se dixo, fomentar a protección, información, etcétera, no ámbito da infancia e todo o que ten que ver
pois con os acosos que desgraciadamente sofren os nosos cativos en toda índole, e tamén, por suposto, o tema das drogas, etcétera, etcétera, pois nos vamos a votar a favor, lóxicamente. Tamén é verdad que estes protocolos están moi ben, políticamente son superchulos, pero a realidade é que a veces queda en papel mollado, e quero recordar que o noso Concello adheriuse nos últimos anos a moitísimos programas e plans e accións, e me gustaría a min saber os resultados dos mesmos, non? Por tanto, a veces os brindis ao sol, xa digo que queda moi ben, todos nos poñemos chapas no peito, nos aplaudimos entre nós, pero a realidade é que a veces ven por inacción das persoas en sí, xa non me refiro a cargos públicos nin a cidadanía, senón en xeral, e ou ven tamén por recursos ou a veces por o día a día de mil historias que nos levan a veces a olvidar cousas importantes que temos ao noso redor e que desgraciadamente pois podemos estar vivindo pois nas nosas propias casas, non? Por lo tanto, benvidos sexa estas accións e esperemos e deseamos que non se teñan que utilizar moito, sería boa señal, pero por outro lado tamén sí que tendremos que estar máis atentos e vixiantes a hora de ver se realmente se está facendo algo respecto do que hoxe aquí vamos a aprobar. Iso sería bonito, sería aplausible ao final deste mandato ter resultados e polo menos poder presentar un programa de accións e ver conclusións ao respecto no ano 27. Por lo tanto, como dixo ao principio, o noso grupo vai votar a favor. Partido Socialista. Ben, eu quería a concelleira delegada non o dixo, isto é un convenio entre a Delegación de Goberno para o Plan Nacional sobre Drogas e a Federación Española de Municipios e Provincias, FEM, simplemente por dar este dato. Dito isto, por suposto que estaremos sempre de acordo en que todos os proxectos que promocionen os dereitos da infancia e a súa protección integral, dende logo que estén integrados no seu medio social é importantísimo, e creo que como administración e a administración local máis cercana a toda a veciñanza temos que colaborar e poder coordinalo en todos os ámbitos. Iso sí, eu tamén quero ir un pouco na liña do que dixo o Partido Popular. A alcaldesa definiu este punto na comisión informativa como un tema moi chulo. Eu creo que sí, que é certo que é un tema moi chulo, pero espero que non quede solo nun proxecto moi chulo para as fotos e poñan todos os medios necesarios para leválo a cabo e que verdadeiramente sea efectivo. Grupo Mixto. Ben, temos aquí unha nova ferramenta nun eido tan sensible e tan importante como é a infancia. A pesar das dúbidas que poida a veces xerar o acollemento de determinados programas, nos vamos ser, digamos, vamos ter en expectativa de que isto axude a, cando menos, a solucionar algunhas cousas como ferramenta que é, e vamos ser optimistas en canto ao seu resultado final. Selena. Ben, en canto ao comentario do compañeiro Santiago, este non debería ser un brindis ao sol, xa que afortunadamente xa contamos con estes traballadores, xa teñen esta formación, a coordinación cos servizos educativos xa existe, isto simplemente os dota de máis formación, lles dá uns protocolos bases os que se poden guiar e agarrar, ainda que se adaptarán sempre ás realidades do municipio e que lles permitirán facer algúns tipo de actuacións que eles ata o momento non poden facer. Efectivamente, sí, pertence ao Ministerio de Sanidade, Servicios Sociais e Igualdade, a través da Delegación do Goberno para o Plan Nacional sobre as Drogas. E, home, no social varas máxicas non existen, pero é certo que un informe pois da Policía Local, si certo menor está X horas repetidamente na rúa, se detectan certos consumos, pois eu creo que de cara aos servicios sociais pode ser de axuda. Non sei se servirá de moito ou de pouco, ojalá non fixera falta, pero bueno, polo menos vamos a intentalo. Palabras? Pois efectivamente, este protocolo de colaboración entre a Delegación do Goberno e Plan Nacional sobre Drogas e a FEM
tiña o anotado para decilo e completar esa información, un servicio que presta a Policía Local en xeral e a nosa tamén, que se especializa en promocionar o cuidado e o respeto á infancia. En Sancidade de Caselas, con unha poboación infantil de 1.600 nenos, non íbamos a deixar de estar en esta iniciativa tan fantástica, tan chula, bueno, que a mí me parece moi chula e fantástica, porque sí, porque sei ademais que vai funcionar. Eu quero darlle os parabéns a esa xente tutor que xa está nomeado, a nosa Policía Local, Roberto Camesella neste caso, e a Concelleira de Ensino e Benestar por levar esta iniciativa que a min realmente me parecen xestos que parecen non moi grandes, pero que son sumamente importantes e que agardo que conte co apoio desta corporación. E estou segura, ademais, que traballando en rede, como se está facendo en equipo cos centros educativos e con servicios sociais, vai funcionar. Levo entón a proposta, aprobar a adhesión ao protocolo marco do programa Axente Titor, elaborado o marco do convenio entre a Delegación de Goberno para o Plan Nacional sobre Drogas da Federación Española de Municipios e Provincias, da FEM, como servizo de Policía Local especializado na promoción e respeto de dereitos de infancia, asentando todas as bases e condicións do protocolo. E segundo, remitir o presente acordo da FEM para que confirme a inclusión do Concello de Salceda de Caselas entre as entidades locais adheridas ao protocolo marco do programa Axente Titor. Votos a favor desta proposta? Unanimidade. Pasamos ao punto 8, expediente 1259/2024, prórroga do contrato de prestación do Servicio de Axuda no Fogar, SAF. Ben, o 31 de agosto de 2021 formalizouse o contrato con Sociser Galicia, o contrato de prestación do Servicio de Atención no Fogar, o que chamamos o SAF. Unha duración establecida de 3 anos e unha prórroga de 1 ano. Iso era o que recollía ese contrato. Segundo recolle precisamente o prego que se realizou na legislatura pasada, o fin do contrato é o 31 de agosto de 2024. E se decide a concesión da prórroga, como é o caso, ten que avisarse con 2 meses de antelación, ou ser aprobada en sesión plenaria. En sesión plenaria. Polo tanto, estamos en prazo. A data límite é o 30 de xuño. Non tiña moito sentido convocar un pleno anterior para ter máis prazo cando perfectamente chegábamos na celebración deste aprobando ou non aprobando neste. Suporía un custo máis elaborar un pleno con maior anticipación. Decir que esta comunicación de prórroga se lle trasladou á empresa e ás traballadoras da mesma por parte da alcaldesa antes das comisións que celebramos o pasado luns. Celebrouse para que a representación da corporación, os que estamos nas comisións informativas, tivesen coñecemento deste punto e se poidese debatir. O Goberno tomou a decisión de solicitar a prórroga porque, tal e como marcan as bases aprobadas por este pleno, non houbo ningún informe por parte de Servicios Sociais deste Concello que falase do incumprimento por parte da empresa. Polo tanto, solicítase esa prórroga, ao mesmo tempo, comézase o expediente de licitación, tal e como foi o noso compromiso. Ese expediente de licitación, que leva o número 1395/2024, no que figura xa o orzamento do estudo económico que se fai necesaria para levar esta licitación adiante e que poida ser aprobado próximamente. Ao mesmo tempo, e como era compromiso deste Goberno cas traballadoras, comézase o expediente de revisión de prezos, o 1394/2024, no que figura un informe económico, ademais de un informe xurídico, ambos externos, que avalan esta revisión de precios. É moi importante decir e que quede claro que o Concello non pode rescindir o contrato ca empresa porque non hai motivo.
A empresa cumpre co Concello, outra cousa ben diferente é que a empresa cumpra ou non cas traballadoras. E precisamente desa necesidade de que a empresa poida cumplir cas traballadoras nace o noso compromiso de tratar de resolver esta solución. E o noso compromiso é o seguinte: actualización salarial das traballadoras a partir do 1 de setembro e o pago do pendente por parte da empresa, tras o acordo económico desta mañá que a empresa Socicer. E o acordo é o seguinte: primeiro, establecer o precio en 18,70 máis IVE de setembro a decembro de 2024 e segundo, en xaneiro de 2025, revisión de prezos segundo o IPC de 2024 máis a revisión do efecto da posible reducción da xornada a 37,5 horas semanais, unha lei que, como ben sabedes, está pendente de aprobación. Feita a exposición, quendas de palabra, Partido Popular. Bos días a todos e a todas, ou boas tardes, noites, perdón, a todos e a todas, aos veciños que nos sigan a través da canle de YouTube. Ben, por cuestión de orden, alcaldesa, temos conocimento que as representantes das traballadoras do SAD solicitaron intervir neste punto, entonces pedimos que se dé a palabra. Unha vez consultada, bueno, primeiro recibimos ese escrito onde se pide a intervención no pleno ordinario baseándose na solicitud o 35 do 4, no artigo 35.4 do RON por parte de Mercedes Pérez Martínez como representante sindical de Socicer. Consultado ca secretaria, pois igual que recolle precisamente ese RON, a intervención desa representante sindical de Merchi Pérez Martínez vai ser ao finalizar a sesión plenaria e imos respetar o RON, igual que se respeta para, de todos xeitos, este último punto, logo entraremos na parte de dación de contas, rogos e preguntas. Este último punto xunto cas mocións e as preguntas. O RON, repito, no punto 3504, recolle que a intervención será na finalización do pleno e iso foi o que me comentou a secretaria. Ben, cando usted lle parece ben, interpreta o regulamento a seu xeito. Fai 4 meses, hubo unha mesma intervención e falou ao inicio do punto. Non sei qual é o motivo, que ahora non sei se así. Explícolle eu qual é o motivo. De todo xeito, se elas queren intervir agora, eu non teño ningún problema. O motivo, e fala vostede do caso de Faurecia, era que o punto... Sí. Bueno, e no caso de Faurecia o punto estaba ao principio de todo para que non aguantasen toda a sesión. Repito, e acabo de dicilo, que creo que me escoitastes todos e todas, que se queren intervir agora, despois da miña exposición, non hai problema. En todo caso, eu creo que primeiro temos que escoitar a opinión do resto de partidos políticos. Acaban a exposición dos partidos políticos, porque eu quero saber o que opinan e cal vai ser a súa decisión, e logo escoitamos a traballadora. Partido Popular. Partido Popular, por favor. No, Verónica, hai que respetar a quenda. Partido Popular. Eu vou respetar a quenda do que teña que decir, pero entendo que con relación a que interveñan ou non cando hai unha petición por rexistro, podo decir algo antes da miña quenda, igual que acaba de decir o Partido Popular da súa. Digo, que teño o mesmo dereito de palabra. Vale, perfecto. Ti non estás no teu turno de palabra, creo que deberíamos... Que queden ata iso tamén, por favor. Partido Popular. Bueno, entendo que habrá que preguntarlle ás representantes das traballadoras se queren intervir ahora ou non. Non. Usted acaba de dicirlo. Imos ver. Entón, non sei se elas, o representante, quere intervir ahora ou non. Eu sei que tedes o mellor especial interés, temolo todo en escoitala, pero esta alcaldesa que preside esta sesión plenaria necesita saber, despois da exposición e da proposta que acabo de facerlle ás traballadoras e esta mañá a empresa, que era o fin que buscábamos todos e todas, quero saber cal é a opinión dos partidos políticos que forman esta corporación. Polo tanto, a quenda de palabras vai seguir adiante, unha vez remata a primeira quenda, as traballadoras teredes a oportunidade de falar para non agardar o final. Partido Popular. E os grupos políticos necesitan saber a opinión das traballadoras. Pero por que lle dá tantas voltas? Posiciónese. Non vamos a xogar o populismo. Entendo que traerán os deberes feitos. Non? E que terán opinión.
Adiante. Os deberes temos os feitos, señora alcaldesa, pero insisto, Joaquín, necesitamos saber a opinión das traballadoras que son as máis afectadas neste punto. E E lle pido que lle dé palabra ás Joaquín, traballadoras que así o solicitaron. Terceira vez que che dou a palabra e senón vou ter que facer falar a secretaria conforme ao regulamento. Fale, porque esta alcaldesa necesita saber cal é a opinión do Partido Popular en canto á proposta que acabo de expor. Adiante. Ben, sabemos a transparencia que ten a señora alcaldesa. Transparencia. Ben, vou ler un párrafo, unha línea da acta de fai 4 meses, onde a señora alcaldesa, cando pretendía facer o chantaje da aprobación do incremento do IBI, dicía a señora alcaldesa: o segundo dos motivos para min é moi importante, porque falamos ademais dun colectivo femenino que sufre unha situación laboral moi complexa. Efectivamente. Son as nosas traballadoras do SAF, Servicio de Atención ao Fogar. Si sendo coñecedora da situación das traballadoras, por que as están engañando? Sí, por que as están engañando? Si sabe desde inicios do 2023, e así yo recordan no escrito que presentaron fai uns días, que a empresa incumbe a normativa laboral en canto a actuación salarial, por que non fixo nada ata agora? E lle quero lembrar que a propia empresa en abril de 2023 presentou unha comunicación, un escrito, donde solicitaba a revisión de precios ou subsidiariamente a rescisión do contrato. Escrito reiterado o 14 de febreiro do 2024, e donde a máis facía mención a que ese escrito de abril de 23 non se lle había contestado. Por que se dice ás traballadoras que soltou un informe de estudio económico ou un bufete de abogados e fai 3 días vostede en comisión informativa nos dice que non existe tal informe, nin externo nin interno? Ahora vemos que informe interno sí había. Se son as propias traballadoras que lle están dicindo por activa e por pasiva que non queren a próloga, por que se empeña en ir contra os intereses dela? Qual é o motivo? Por que se empeña? Despois vemos que nos saca da chistera a última hora un informe, apareceu un informe, por certo, un informe ás 6:30, chegou a nosa irmáns, a alcaldesa só tiña a 1 do mediodía, porque así o trasladou a empresa, xa negociou ca empresa, e a nos chega ás 6:30 da tarde. Un informe firmado por Carlos Abad Lourido, un abogado, un profesional que traballa para este concello, emitindo minutas mensualmente e sempre polo mesmo importe. Sabremos as consecuencias deso. Pretendendo con ese informe que prevaleza sobre un informe, 2 informes, en este caso de intervención e de tesorería, donde nos dice claramente que non procede a revisión de prezos. Eso, o informe de intervención e tesorería, de intervención e secretaría, o recolle este mesmo informe. E vou ler o que dice respecto ao informe da señora secretaria municipal emitido o 14 de 11 de 23. Por certo, ningún dos 2 informes, tanto de intervención como da Secretaría Municipal, están no expediente. Nin están no expediente, nin se nos aportou na comisión, nin menos agora. Este sí, este como é de parte, e seguramente, pois, lle gusta os intereses da alcaldesa, este sí, non la aporta. Pero a da intervención e secretaría habilitadas nacionales, sobre todo a secretaría que son os que vela pola legalidade deste pleno, ese non. Entón, queremos que prevaleza un informe externo. E lle leo resumido o que pon. Sinálase que, dado que o pliego de condicións administrativas non contempla a revisión de prezos, non será posible actualizar os mesmos por esta vía.
E que, finalmente, tampouco cabería acudir á modificación do contrato, posto que é mesmo é unha figura que reserva a lei para alterar o obxecto do contrato. Mais claro, agua. Neste mesmo informe externo, introduce outro apartado que nos dice: no informe de Secretaría sinálase que a maior onerosidade do contrato é unha circunstancia que a empresa debe asumir, posto que forma parte do seu risco empresarial, que o contrato non contempla a revisión de prezos e que non se pode acceder á petición de modificación do contrato na medida de que ocultaría unha revisión de prezos non previstas contractualmente. Ben, pois estes informes se nos ocultan aos grupos da oposición. E máis, se nos dicen comisión informativa, que non existen. O que pretende traer este ao pleno ahora é un parche. Un parche que non tapa a ferida. Porque a situación, se usted pretende aprobar a prórroga, a situación sería a mesma como ata agora. Exactamente a mesma. E, por outro lado, pretende que no mesmo punto, na proposta da alcaldía, pois, que se aprobe o expediente de revisión de prezos cando eso non é necesario que veña a pleno, porque a propia alcaldesa pode iniciar o expediente de revisión de precios e cando teña o expediente rematado, traelo a pleno. Pero non ten por que o pleno aprobar ese inicio do expediente de revisión. Como usted acaba de mencionar ahora, non sei a este punto será verdade ou non, o inicio da elaboración do novo plego. O fixo usted, porque o pode facer, e non o trouxo ao pleno. Isto sí. Por lo tanto, se a corporación non aproba a prórroga, tamén aproba o iniciar a revisión de prezos. Estamos, por tanto, ante unha vez máis, pois, a alcaldesa intenta eludir a responsabilidade de engañar as traballadoras, como está facendo ata agora. A única solución que hai aquí, a única proposta que resolvería a situación é un prego novo. E a posterior adxudicación, a única. O resto son parches malos, non, o seguinte. Eso realmente sí que axudaría as traballadoras do SAD. Un novo prego é unha nova adxudicación. E mire, voulle poñer, xa para rematar este primeiro turno, o coste deste servicio para o Concello. Se partimos que o Concello ten un orzamento aproximado de 5 millóns de euros, o coste para o Concello, porque a alcaldesa dirá outra cousa que direi agora a continuación, é un 1,9%. Un 1,9% do total do orzamento do Concello. Ou dito de outra forma, según está firmado o contrato, o servicio costa ao ano 654.700 euros, IVA incluído. Pois aquí o Concello aporta un 14,51%, o sea, 95.000 euros. E non o 15% do orzamento total, como así está recollido en ata que dixo a señora alcaldesa. 1,9% do orzamento total, aproximadamente 95.000 euros. Nós, por tanto, seguimos pensando, e creo que todo o mundo pensa igual, que é un servicio fundamental, prioritario, e que merece un esforzo económico por parte do Concello. E quero lembrar, que só diremos máis adiante tamén, que a recaudación de impostos e taxas desde o 2019 a 2023 se incrementou en un 52%. En un 52%. Por lo tanto, tire dese incremento de impostos e taxas e traiga un prego novo a este pleno. Partido Socialista? Ben,
Bueno, eu quero comezar, sobre todo, recalcando que a labor que fan as traballadoras do SAF e o servizo que prestan e o servizo de axuda no fogar en xeral é un servizo fundamental e creo que merece o esforzo de todos nós e máis se cabe do goberno municipal. Dito isto, e con relación a que non se lle permitise falar, intervir antes de que debatamos as traballadoras da axuda no fogar que se atopan aquí con nós, decir que, bueno, a alcaldesa creo que todos recordamos, lembramos nesas campañas nas que dixo que non era un partido político, que primeiro a veciñanza, primeiro Salceda, cos partidos despois, agora mesmo primeiro os partidos e despois a veciñanza. Eu creo que lle pediría que se aclarase e estas persoas xa interviron antes do punto en algunha ocasión e creo que deberían como mínimo respetarse o que elas solicitan. Eu non teño medo ningún a expoñer antes o meu parecer, non sei se a alcaldesa por todo o populismo que fixo con este tema o ten, eu non teño absolutamente ningún medo a expoñer antes de que falen elas e de saber cal é a súa opinión, porque xa lembro moitas reunións con persoas das que están hoxe aquí presentes, das que estaba tamén incluso a alcaldesa e que agora debeus olvidar desas reunións e deses acordos que ali se tomaron. Eu tamén quero empezar por decir que as chantaxes que se nos intentou facer aos distintos grupos políticos con este tema deben dar o seu fin. Esta non é a política que debe facer ninguén e pidolle á alcaldesa que deixe de facela. Dito isto, este punto defínese e resúmese de 3 xeitos posibles. Defínese tranquilamente en 3 puntos. O primeiro, que é o reflexo absoluto da falta de xestión do goberno municipal. O segundo, é unha falta de respeto aos poucos acordos que se trataron cos grupos que a investiron como alcaldesa, BNG e PSOE. E terceiro, é o puro cinismo da alcaldesa ao que xa nos ten acostumbrados dende o punto de vista de respeto ás traballadoras da axuda no fogar, as que nos acompañan hoxe aquí e as que neste momento non están, a todas elas. E voume explicar. O primeiro punto é o reflexo da falta de xestión, porque un exemplo está no informe que nos fan chegar pasadas as 6 da tarde de hoxe, a través dun WhatsApp. Un informe que debe estar feito fai meses, nos que avalan a petición desta prórroga, etcétera, etcétera, e varias cousas, que xa anticipo, non creo que sexa, e sempre o así transmitín en todas as reunións ás traballadoras, non creo que sexa o que hai que facer. Por certo, nese informe que nos fixeron chegar ás 6:30 da tarde, parte da culpa botaban ya a subida do salario mínimo interprofesional. Eu estou por preguntarlle ao Grupo de Movemento Salceda se están de acordo ou non coa subida do salario mínimo, se tan esquerdas son e tanto populismo fan ao respecto diso, porque se basa o informe de que unha das culpas é a subida do salario mínimo interprofesional. A falta de xestión neste primeiro punto tamén está en que o que estamos a traer hoxe aquí ao pleno non é a prórroga, ou que se debería estar traendo hoxe aquí a pleno non é a prórroga, senón a licitación do novo contrato para que comenzase en tempo e forma. Cando chegamos ao goberno na anterior legislatura, 2019-2023, o contrato de axuda no fogar levaba 4 anos caducado. Levaba 4 anos caducado e se había licitado cando estaba Marina Cabaleiro. E sinto decirlo, pero tuvo que chegar Gela Ledo, outra concelleira socialista, para aprobar de novo e licitar de novo o contrato. E aquí temos a xestión, que agora volva a caducar prorrogamos e seguimos sin a xestión que queda o descoberto quen xestionaba e quen se dedicaba a enganar a xente e a vender o traballo dos demais en fotos. O segundo punto que decía que isto era unha falta de respeto aos acordos tomados en reunións cos partidos que apoiaron para investir a alcaldesa, o digo porque acordamos que a mellor forma era licitalo de novo, e o único, estou de acordo co Partido Popular, en algunha cousa teño que estar, que é o único que lle pon solución suficiente e segura a esta cuestión para que as traballadoras
teñan un salario digno, se respete o seu traballo e a empresa poida cumprir. E o punto terceiro, que falaba eu, que se resumía en 3 puntos, sí, é o cinismo, e o volvo a repetir, por moito que pusera mala cara a señora alcaldesa, é o cinismo que ten coas traballadoras de axuda no fogar. Facéndolle un brindis ao sol, incluindo na proposta de prórroga un punto, o punto 5, de revisión de precios, que nada ten que ver co que hoxe se está a traer aquí. Porque prorrogar, e creo que iso non fai falta saber moito para identificalo, se prorroga un contrato, se prorrogan as condicións que están nese contrato. Ni máis ni menos, intentar decir outra cousa e intentar enganar a todos. Por certo, que revisión de precios se vai a facer ou se vai a empezar dun contrato prorrogado ou a punto de caducar? É dicir, vamos a comenzar, se fora o caso de que fose posible e todos soñemos algo bonito e demais, que se vai a empezar e se vai a facer unha revisión de precios para acabala cando o contrato este incluso a prórroga rematada. A ver, eu creo que temos que ser coherentes co que facemos, deixar de enganar a xente e deixar de facer brindes ao sol e de facer cuestións de decirlle ás persoas as cousas como non son. Dun contrato que vai caducar e que non caduca se se prorroga, entre comillas, porque é unha prórroga, o último que debemos empezar é unha revisión de precios. Entendo que o goberno debería estar traballando xa na licitación dende fai meses. Como sempre, agotan os 90 minutos do partido e queren vender fume no tempo de desconto. Estamos acostumbrados a iso. O Concello, a labor que ten é a de exixir á empresa que cumpla as condicións. E se as traballadoras lle traslada que non as están cumplindo, o que debe abrir ou facer ao Concello é defender os dereitos das traballadoras, o dereito ao servicio e facer cumplir a empresa o contrato. E que volvo a insistir, a solución pasa por licitar de novo o contrato. Para esta primeira quenda creo que é suficiente, o que sí me esquecín de agradecer a presencia das traballadoras neste pleno e bueno, que se puseran en contacto para trasladar o que opinaban de toda esta cuestión. Antes de darlle a palabra ao grupo mixto, igual hoxe non é o meu mellor día, pero mala cara non puxo. Pena que os veciños non o poidan ver, Verónica, porque non puxen mala cara. E máis, dicen que sonrío demais. Grupo mixto. Grupo mixto. Ben, lamentablemente estamos a falar dun grupo de mulleres precarias e maltratadas institucionalmente. Porque, polo menos nós, xa estivemos nunha reunión en novembro do ano 23, nunha xunta de portavoces, na que estivo tamén a señora Tourón e membros do goberno. Xa se levaban varias reunións entre a representación do persoal, incluso coa empresa e con membros, coa alcaldía e membros do goberno, e naquela reunión de novembro se dixo claramente cal era a saída ao asunto. Era iniciar un novo proceso de licitación, se dixo que iso iba a levar 6-7 meses, se dixo que precisamente, estando en novembro do 23 até agosto do 24, tiñamos o prazo perfecto para iso. Claro, indudablemente, o equipo de goberno xa sabía que non ia traballar en ninguna materia de orzamentos, por iso non colleu esa vía. Pero que desde novembro do 23, creo que a cada reunión que o equipo de goberno tivo co personal mudou a súa resposta á situación. Sempre con compromisos imposibles de cumprir, sempre con compromisos imposibles de cumprir e sempre enganando o persoal con informes, o último recibido hoxe, que garantían que iba a poder collerse o camiño que o goberno quería. Non sabemos por que o goberno quere este camiño. E que este informe non hai como ter un asesor de cabeceira. Este informe foi asinado a 7:44 desta mañá.
porque as sinaturas electrónicas o bo que teñen é que plasman o día e hora no que se fan. 7:44 desta mañá, cando o personal se lle dixo hai meses que aí habían os informes, O único informe que hai a favor dun posible expediente de revisión de precios asinouse esta mañá por Carlos Sabal ás 7:44 horas. Bueno, os membros desta corporación xa sabemos que pesamos pouco para o equipo de goberno porque que se nos pasa a 6:00 da tarde di moito, non? E que a señora alcaldesa diga que non había datos de incumprimento por parte da empresa, pois non sabemos se é ganas de rirse ou ganas de tomar o pelo a alguén. Porque, cando menos na reunión de novembro, precisamente o tema estrela, e foi a exposición que se fixo por parte da representante dos traballadores e a súa asesora, é que a empresa non quería prórroga baixo estes parámetros, estes valores de precios, e que a empresa, se non se lle ia a prórroga, pactaba coas traballadoras como compensar as diferencias salariais 2023 e 2024 e a partir da non prórroga, o sea, a partir de setembro deste ano, xa se vería. Indudablemente estábamos falando de ir a un novo proceso de licitación. Tal vez escoitamos todos, non sendo a señora alcaldesa, de que a empresa non estaba cumprindo. Pode ser, non? A veces pode ser que usted despistado nas reunións, pero que nos consta, por información das propias traballadoras, de que en todas as reunións o punto estrela é que as traballadoras non cobran o seu salario porque a empresa non lle dá. Polas circunstancias que fora. Non vamos agora entrar en que situación se fixo a licitación, porque efectivamente tal vez a metade do ano 21 tal vez non contaba ninguén coa espiral inflacionista, ou sí, porque en agosto do ano 21 xa a inflación asomaba. Pero deixando eso ao lado, esqueces aquí alguén, primeiro, sabemos que este é un servicio que tiña que dar a Xunta de Galicia, eso non o vamos a esquecer nunca, e que está delegado nos concellos daquel xeito precarizando, axudando a precarizar. Pero tamén temos que lembrar que desde o ano 21 a Xunta foi subindo as achegas que fai por hora traballada. Foi subíndoas. Entón, se a alcaldía sabe perfectamente dos incumprimentos da empresa, non pode hoxe vir aquí e decir que non podía abrir un expediente de restricción do servicio ou, cando menos, de non prórroga, para non ir a unha restricción bruta, dicindo que non hai constancia de que as traballadoras non cobren o salario. Sabe todo o mundo, non sendo a señora alcaldesa. Ese é o problema. En maio deste ano, as traballadoras presentaron un escrito explicando por que non querían a prórroga. Ese escrito non nos chegou á man das persoas que estamos nesta parte desta mesa. Cando menos a nós non nos chegou. Onde piden que non se vai a prórroga e volven a incidir por qué? Porque a empresa non está cumprindo cos salarios. Bueno, ao final vai ser que todas as cedas sabía a situación na que están as traballadoras do SAF, non sendo a señora alcaldesa. Falamos do aspecto salarial. E, bueno, cando a señora alcaldesa lle ofreceu en todo momento que ia pular polo tema da revisión en vez da prórroga, sempre lle estivo dicindo ás traballadoras que esa revisión iba a comprender o ano 2023 e 2024. Agora, novamente, cunha iniciativa pola súa conta e a marxe do tratado con elas, di que a revisión de precios que se pretende é a partir de setembro deste ano. Indudablemente, nós, mirado todo isto, xa sabemos que este informe é para salvar o pelexo da señora alcaldesa. Leva meses ofrecéndose este informe e falándose deste informe e asinado hoxe porque onte as traballadoras presentaron un escrito dicindo que querían intervir neste pleno. E por iso, só por iso, é polo que a señora alcaldesa lle urxía este informe que hai meses que decía que estaba por aí circulando, donde respaldaba a súa posición de ir a unha revisión de precios. Dadas estas primeiras pinceladas sobre a situación,
Nos creemos e comparto, me parece que a posición de todos os grupos no sendo do goberno de que as traballadoras deben tomar a palabra e debenos aquí dar seguramente máis datos que se nos escapan á hora de tomar decisións. Pois, precisamente antes de darlle a palabra ás traballadoras e despois de escoitar o posicionamento de cada grupo e entendendo todos e todas os que estamos aquí cal vai a ser o senso da votación, eu podría respostar a cada unha das cuestións que acaba de plantexar o Partido Popular, PSOE e BNG, falando que, na miña opinión, chantaxear non é solucionar, pero hai quen lle chama chantaxe. Creo, ademais, que é non ter coñecemento da realidade cando se fala do custe que lle supón o SAF ao Concello. E, aparte, prodúceme certa tristeza que o concelleiro de Facenda, que foi durante moitos anos Joaquín, do Partido Popular neste Concello, non defenda os intereses dos salcedenses e das salcedenses, porque debería saber que o SAF custa, é un servicio que custa máis de 800.000 euros, que supón adiantar ese crédito e que a Xunta despois sí paga o que lle corresponde. Por certo, esta é unha competencia da Xunta, supoño que todas o sabedes, e que está asumindo o Concello anticipando ese diñeiro, ademais de facer unha aportación xunto cos usuarios e as usuarias. Asegúrovos que falo con moitos compañeiros do Partido Popular e compañeiras, porque presumo de ter boa relación con eles, e todos e cada un de nós se queixan desta situación, da falla de aportación da Xunta de Galicia, que o único que defende aquí é Joaquín e o Partido Popular de Salceda, falando do que supón non sei que euros para as arcas municipais. Mostra un total descoñecemento. Repito, podría contestar a cada unha das cuestións que aquí se plantexan, porque aquí somos partidos políticos e cada quen defende o seu posicionamento. E sería embarrar máis este punto, este problema que temos. Eu plantexeívolo na miña exposición inicial e fíxeno esta mañá que a empresa, que sei que falou con vos, que a representante sindical e lle trasladou o noso acordo. E repito cal é o acordo. O compromiso é o seguinte: a actualización salarial das traballadoras a partir do 1 de setembro e o pago dependente por parte da empresa, tras o acordo económico desta mañá que a empresa Socicer. E o acordo é o seguinte: asumir os 18,70 máis IBE de setembro a decembro de 2024 e en xaneiro de 2025 revisión de prezos segundo IPC do 2024, máis revisión do efecto da posible reducción da xornada a 37,5 horas semanais pendente de aprobación. Desta corporación depende que isto saia adiante, porque sei que foi o que perseguistes sempre. Mostreivos desde o comezo o meu compromiso de solucionar esta situación. Levamos un ano gobernando, tuvemos moitas reunións, hubo moitos cambios de criterio. Por certo, o Partido Popular non asistiu a ninguna desas reunións nas que buscábamos solucións. Quixemos, de verdade, puxemos toda a carne sobre o asador. Esta mañá chegamos a un acordo ca empresa. Do resto dos partidos políticos depende de que isto saia adiante, que realmente era a vosa petición e tedes o compromiso de cumplimento desta alcaldesa. Ahora ten a quenda, por favor, a Merchi, neste caso foches ti a solicitante da quenda de palabra. Podes facer uso do micro se queres para que quede recollido en acta. Ela é representante da CIGA. Sí, vino onte. Pensei que como representante sindical das traballadoras falarías ti. Boa tarde. Sí, boa tarde, grazas por deixarnos falar. Asumo a responsabilidade que me dan as compañeiras do SAF de falar no seu nome.
Primeiro, tamén decir que estamos falando dun sector especialmente sensible e que estamos falando, creo que isto é importante, de traballadoras dun servicio público. Elas son traballadoras do Concello de Salceda a través dunha empresa subcontratada, pero son traballadoras do Concello de Salceda e merecen o mesmo trato que o resto de traballadores do Concello de Salceda. Ademais, son mulleres, traballan un sector feminizado e representan, si os políticos queremos a igualdade efectiva de homes e mulleres, o primeiro chanzo polo que temos que empezar é por valorar o traballo de cuidados. Mercedes, perdona que te interrumpa, pero só é un apunte da secretaria. Non son traballadoras do Concello, posto que non forman parte da relación. Quero aclaralo para todos aqueles que nos escoitan. E é un apunte da secretaria que a que... Xurídicamente non o son, agradezo á secretaria, pero efectivamente sí o son. En todo isto quero aclarar que nos falamos nestes días dende o venres que temos a comunicación, que quixera, por favor, primeiro facer unha pregunta á alcaldesa, porque empezou a súa intervención dicindo que comunicou a empresa a prórroga. Si é así, se comunicou a empresa a prórroga, non sei que estamos facendo neste momento, neste pleno. Eso é o primeiro que quero que me aclare, porque se esa prórroga está comunicada, estamos perdendo o tempo neste debate. A prórroga se comunica unha vez se aprobe este acordo plenario. Vale, bueno, é que, pero dixéchelo así, dixeches comuniquei a empresa a prórroga. No, comuniquei a intención de prórroga. Correctamente dito, e quedo máis tranquila. Contéstoche, comuniquei a empresa a intención de prorrogar o servicio. Ben, pois entón quedo máis tranquila así, de verdade que quedo moitísimo máis tranquila, entón comunicates que traías ao pleno a prórroga. Despois de recibir esta comunicación que recibimos o venres vía teléfono, nosa última reunión fora o 30 de maio, despois de ter, esta foi a 9ª reunión sobre este asunto, a primeira mantivémola coa anterior concelleira con Gela, que está aquí, a segunda coa alcaldesa, a terceira estaban todos os grupos de goberno. Aquel día tamén estaba o representante do PP que asistiu a esa reunión, e en todas as reunións ata esta de novembro de 2023 fixemos saber a empresa de que non se estaba cumplindo o convenio colectivo de aplicación, non se estaban pagando os salarios. Falamos das causas, debatimos das causas, agora non ten a ver facer un resume deso, pero, dende logo, é coñecedor este goberno e o anterior de que a empresa non estaba cumplindo. Non hai certeza por parte da alcaldía ao decir que non hai ningún informe que diga que se pode rescindir o contrato por falta de incumprimento do convenio. Eu teño un informe que está aquí, que o fixo a secretaria, é un informe de secretaría, sí, e dice: a resolución do contrato administrativo por parte da administración prodúcese cando se dan algún dos supostos tasados no artigo 211 e 313 da Lei de Contratos de Contratación Pública, tal e como indica a cláusula 44 do prego de cláusulas administrativas particulares do contrato de servizo da axuda no fogar. Este suposto está tal. Entón, no punto enumera os supostos, e no punto I di: a falta de pagamento durante a execución do contrato dos salarios por parte de contratistas aos traballadores que estivesen a participar na mesma, ou o incumprimento das condicións establecidas nos convenios colectivos en vigor para estes traballadores tamén durante a execución do contrato. Non é certo que ningún informe de secretaría non incluía esta posibilidade. Aquí está. Podo aclararche ese punto, Mercedes? Aparte consultando ca secretaria, para que non queden no aire e despois nos queden atrás. Non existe ningún informe por escrito de incumplimento no que se poida basear secretaría no trámite de incumprimento do contrato para non prorrogar. Adiante. Isto é un informe de secretaría que, de verdade, eu teño aquí, eu acabo de ler literal, non me inventei. Esta posibilidade está en riba da mesa, esta posibilidade a coñecemos todos, a debatemos todos. Ben, efectivamente, agradecemos da alcaldía esa outra proposta de ir á revisión de precios, vale? Eso implicaría que nós, en vez de esperar por nosos atrasos,
teríamos unha revisión de precios e un cobro de atrasos, pero claro, isto traese a pleno en febreiro dun xeito, bueno, con un paquete de medidas que eran necesarias para ese incremento de precio que non é aceptado. Cando remata ese pleno, aos poucos días temos unha reunión e decidimos na necesidade de volver ao plan A, porque aparte o chamamos así moitas veces, a ese plan A que tiñamos. E decimos, pois a saída vai ter que ser esta outra, poñámonos a funcionar e, por favor, en ningún caso, pasemos do fin do contrato e non vayamos a prórroga. Isto teñámoslo clarísimo. Non vayamos nunca a prórroga, por qué? Porque a empresa nos garante o cobro dos atrasos, o acordo de cobro de atrasos hasta agosto, pero alén do mes de agosto, pois non vai haber acordo. Ben, isto tamén se falou nas anteriores reunións. Bueno, aos poucos días, eu teño aquí anotadas as datas, o 18 de marzo, a alcaldesa nos traslada de que sí, que non vai a ir a esa opción A e de que sí que vai a intentar a revisión de precios. Sempre, como comentou o compañeiro Tano, sempre falando dunha revisión de precios que incluíra o ano 23 e que incluíra o ano 24 e que pediría un informe técnico para eso. Non sabedes que desde ese pleno onde se rexeitou a subida de prezos, estamos asistindo aos plenos e en todos os plenos preguntamos á alcaldesa cando vamos a ter ese informe e cando vai a traer ao pleno ese informe para aprobación. Nunca, o sea, sempre era unha semana ou 15 días, pero nunca era, eu dixenlle, sabes que temos uns prazos en riba da mesa, dixémoslo, sabes que temos uns prazos en riba da mesa, o contrato acaba o 31 de agosto, ou 2 meses antes temos que comunicar ou non a prórroga e baixo ningún concepto queremos esa prórroga do contrato nestas condicións. Bueno, ese mesmo día que comunicamos isto, metemos un escrito por rexistro que agora, desde estes días, pasamos aos grupos da oposición, porque a alcaldía tampouco lle fixo saber esta nosa proposta ao día que propuso a prórroga, e a resposta que temos é pois unha chamada telefónica ao venres, vou a propoñer a prórroga e vou a propoñer a revisión de precios. É moi difícil de conciliar eso, Loli, é moi difícil. É moi difícil porque, bueno, hoxe por fin apareceu o informe. Hoxe por fin apareceu. Un informe que tampouco di como se van a revisar esos precios. O sea, un informe totalmente incompleto, non di o informe como se van... É dicir, é algo que realmente, se estes grupos de goberno teñen que votar, votan según un acordo que estás dicindo que chegastes hoxe en extremis coa empresa. E estamos falando sempre do mes de setembro. Vale? Non se explica, non se di nada, se di que sí que se pode ir a unha revisión de precios, pero non se trae un expediente a aprobación de revisión de precios. E se se trae, ten que ser coa prórroga. Bueno, entendo que unha falta de, polo menos, de concreción ou de seriedade ou de respeto absoluto a traballadoras que levan 18 meses esperando por unha resposta. Por unha resposta certa, por unha resposta certa que hoxe poderíamos ter en riba da mesa, como dixeron os compañeiros, se hoxe comunicáramos que non había prórroga e que íbamos a unha nova licitación. Iso é o que compría, xa que non chegamos a revisión de precios, facerose. E xa que damos por feito que esa revisión de precios vai a ser a partir de setembro, que non vai a ser con efecto retroactivo. Ben, a mí dame igual, ben. É importante aclarar, Mercedes, que a empresa asume os atrasos. Sí, no, es que a empresa xa ten... Supoño que o falaríades. Sí, es que a empresa os atrasos xa os ten asumidos porque xa ten... Non o ten que asumir o Concello, o Goberno neste caso. Sí, pero es que a empresa xa os tiña asumidos. Nos temos un recoñecemento, tío, sabes que nos temos un recoñecemento de débeda da empresa. Sabes que temos un recoñecemento de débeda. O problema era alén do mes de setembro. Eso era o problema, vale? E a solución, alén do mes de setembro, era a opción A que tiñamos en riba da mesa. Si estuvemos esperando, era porque había esa outra opción que non se chega a materializar. Había esa outra opción en riba da mesa.
Bien. Aquí xa un pouco se nos moven un pouco os dados cando se el trilero se nos move un pouco os dados, vale? Entón, dito isto, teño que explicar unha cousa. Si decidimos non ir a prórroga, que eu creo que é o que compre, porque é un contrato que debe de ser resolto, porque non se está cumplindo, no mes de setembro, bueno, primeiro, a alcaldesa que dice que sí que se ten aberto o expediente, ten que abrir o expediente, lóxicamente, pero no mes de setembro tense que negociar un precio intermedio entre que o novo contrato non se efectiviza. Que estamos firmando aquí de máis? O sea, decir que... Vale, pero entonces non necesitamos ir a prórroga, ni necesitamos un expediente de revisión de precio. Concluímos, non necesitamos ir a prórroga, ni necesitamos decir que os grupos de goberno da oposición están votando en contra da revisión de precio. Non o necesitamos. Eso non o necesitamos. Entón, e debemos de sabelo, si votamos non a prórroga a partir de setembro, o Concello, o que xa o fixo e moi ben feito, que xa ten negociado de como fará a partir de setembro e como fará incluso prevendo que esa nova licitación será no 2025, como será incluso no 2025. Agradécese chegar a este punto. Agradécese que hoxe por fin, a 3 días da data que teñamos fixado como límite, temos unha solución. Eso agradécese. Por qué? Porque se non vamos á prórroga, vamos a ter esa solución igualmente, vale? E non nos fai falta xa o informe. Es que xa non, nin tampouco, efectivamente, decir que non había, ni tampouco fai falta decir que non había causa para rescindir o contrato, porque a propia empresa estaba de acordo en rescindir o contrato. Nada máis, non teño que decir nada máis, gracias por todo. Eu creo que sí que é necesario facer algunhas puntualizacións, porque se non se aproba a prórroga será forzosa ata que se axudique o novo contrato. O que estás probando, o que estás propondo é incumplir a lei, e aseguro... No, ti tamén. E aseguro que o vou facer. Repito, as traballadoras están hoxe aquí presentes. Non creo que haxa maior veracidade que o que se di nesta sesión plenaria e que vos está dicindo a alcaldesa e que vai a estar recollido en acta e que se acordou esta mañá. Eu creo que vos quede ben claro. Se isto non sae adiante, bueno, pois o que vos decía, a prórroga será forzosa ata que se axudique o novo contrato e así mo indica a secretaria. E sin posibilidade de revisar o precio, será o mesmo precio que o anterior. Entonces, Loli, a que traes hoxe isto? É fácil, Mercedes, é moi fácil. Eu creo que ti defendes as traballadoras, e se defendes as traballadoras deberías estar de acordo con esta proposta de subida a 18,70 a máis IVA en setembro, de setembro a decembro de 2024, máis a revisión de prezos seguindo o IPC de 2024. Ese foi o compromiso desta alcaldesa, iso foi aceptado pola empresa e foi o que buscaste sempre. Non foi o compromiso desta alcaldesa, ese foi o compromiso de hoxe desta alcaldesa. Repito, e ti acabas de decir, ademais na tua intervención, que por fin se trae unha solución. Tarde, bueno, pois moitas veces os tempos non son os que eu quero, sempre o digo, que viño da privada e non estou acostumbrado, nin quero acostumbrarme aos tempos da pública. Efectivamente, traemos unha solución, non sei se é tarde ou cedo, pero non vai depender deste equipo de goberno que se aprobe. O meu compromiso coas traballadoras foi no antes, que a anterior representación sindical, foi no agora, coa que está aquí presente, e non vai depender de min de que este punto saia adiante ou non. Dende logo, eu o que pretendía e o equipo de goberno e a concelleira era cumplir co acordado. Dito isto, pasamos a votar a proposta, primeiro, a aprobar... Entendemos que temos un segundo turno de palabras. Eu creo que non, imos ver. Un segundo. E se da outra vez non me deixou falar porque estaba na potestade, nesta si me vai a deixar falar porque temos un segundo turno de palabra. Pero eu creo que non tes que gritar.
Non teño, perdoade sobre todo público por achegar o micro. É verdade que non teño que falar tan alto nin achegar o micro, pero é verdade que a veces a alcaldesa dase por non enterada ou debo falar noutro idioma. Porque, a ver, alguén dos 13 concelleiros que estamos neste pleno non sabe que temos un segundo turno de palabra nas intervencións? Si me deixaras acabar... Si, agora cambia e queda ben. No, da igual, nin o último nin o primeiro. Despois da intervención de Mercedes, que eu creo que era que todas queríades oír, de feito, non queríades falar en primeiro lugar, e dado que as quendas, incluída a miña, foi longa, entendía que o punto xa está debatido. Si queredes seguir debatindo, non hai problema, pero que non é que cambie de versión, e que fago isto adaptándome, tratando de que a comunicación e a convivencia sexa normal en cada un dos plenos. E a sorte que temos agora é que os plenos están gravados e se pode ver a actitude de cada quen. Sinxelamente, é tan fácil como iso. E non fai falta gritar, nin alterarse, que eu creo que estamos falando con cordialidade, e cada quen expresa o seu punto de vista, e aquí se vai a proceder a unha votación, sin máis. Segunda quenda, entón, Partido Popular. Gracias, alcaldesa. De nada. Vou a ser breve, porque creo que xa quedou todo clariño, como agua, menos para a alcaldesa. Nós temos claro, creo que os máis grupos de oposición e os traballadores o teñen super claro de quen estuvo engañando a quen. Simplemente, por recordarlle a Verónica, que o anterior contrato foi unánime. Aprobaron tanto o Movemento Salceda, Partido Socialista, e este grupo. Despois recordarlle a señora alcaldesa que leva un ano como tal, como alcaldesa, e de logo que tuvo tempo máis que de sobra para ir traballando na elaboración no novo prego e licitación do concurso. Tuvo máis non ten por que iniciar a hora, encima da hora, valga a redundancia, cando leva un ano de alcaldesa. En relación aos datos económicos, tamén me veía moita cabeza que dixen antes, pois tamén nos ten usted, pero eu volvo a repetir, de 5 millóns que de orzamento total que ten o Concello, 1,9 é o custo que lle supón o Concello o servicio do seu afogar. Sea aproximadamente 95.000 euros. E dos 654.700 euros que está adjudicado ao ano o seu servicio co IBE, o Concello aporta un 14,51%, que ven sendo, os decía antes, os 95.000 euros. Reunións cas traballadoras do afogar, tivemos dúas. E lle podo asegurar que foron bastante máis frutíferas que telas con vostede. Bastante máis. Quedounos todo clariño. Moitas gracias. Partido Socialista. Ben, eu vou tratar de non achegar tanto o micro para que non se escoite tan alto. Unha cuestión. Aquí acaba de decirse, díxose antes, que interrompiuse incluso a representante que estaba falando para aclarar que os traballadores do SAF non son traballadores do Concello. Entón eu quero facer a seguinte pregunta: se non son traballadores do Concello, en que marco legal negocia coa empresa subirlle os soldos? Non se falou diso, Verónica. Non se pode? No, que non se falou diso. Non se falou da subida do soldo, sino da subida do precio hora. Na subida do precio hora para que a empresa pague o soldo. No, iso xa cambiache de versión. No, a ver, aclario en que marco legal se fixo ese acordo ou ese suposto acordo de hoxe a mañá. Repito, porque ademais, como teño escrito, é fácil. Primeiro, 18,70 máis IVE de setembro a decembro de 2024. Segundo, en xaneiro de 2025, revisión de prezos segundo IPC do 2024 máis revisión do efecto da posible reducción de xornada a 35,5 horas semanais, lei pendente de aprobación. En ningún momento se nomean os salarios. E por aclararlle, quen dixo que non eran traballadores do Concello foi a secretaria municipal. Efectivamente. E vostede reproduciu, non volvo a insistir, en que marco legal ou en que marco xurídico chegastes ou chegou o grupo de goberno, o alcaldesa, a concelleira e a empresa a ese importe, eses importes que nos repetiu. En que marco legal
vai a encadrar ou enmarcar ese acordo que dicen que tomaron hoxe a mañá. Que é moi fácil, que a empresa adjudicataria que con quen ten relación o Concello. Con que soporte legal? Como que soporte legal? Con que soporte legal? Para algo hai informes, Verónica, e habrá... Para algo hai informes E habrá- 2 horas antes quitados a medida? Si non me deixas contestar, entón... No, home, o que Bueno, debería da igual. vostede o mellor é de respetar a quenda de palabra, a segunda quenda que lle tuve en casa que pedir por favor, e despois decir o que teña que decir. Vale, desculpa, sigue entón. Vale, eu deixo no aire iso, en que marco legal se chegou a ese acordo. Creo que Mercedes falou claro, e dixo unha frase no que se resume todo. Que estamos facendo hoxe aquí neste punto? Nada máis. Venega. Ben, as traballadoras formalmente non están na nómina do Concello, pero o servicio é municipal. Aclarado, por Que fin. os veciños e veciñas entendan por que temos que tratalos exactamente igual que todos os outros traballadores que sí son da nómina municipal. E porque prestan ademais un servicio que, xo dixemos antes, feminizado e precario. Así están as más das mulleres. Eu lembro a reunión de novembro na que foi unha xunta de portavoces, daquela deuse unha solución e pasados estes casi 8 meses vimos a un pleno e todas as reviravoltas que se deron con esta situación, pa diante, pa atrás, demorando, contando historias, contando milongas que se di, enredando o personal para chegar ao punto que se puxo daquela como solución. Non se vai á prórroga, as traballadoras a partir de setembro, a empresa negociará o precio co Concello e as traballadoras cobrarán o salario que lle corresponde. O resto de aí para atrás, indudablemente, será un acordo interno porque todo o compromiso e toda a intención que dicía que tiña a alcaldía de revisar os precios 23-24 quedou sen nada. En todo caso, nos gustaría que este exemplo non se volva a repetir en personal que depende dunha concesión municipal, porque a xente que está aí fora é a que o pasa mal. A xente que está aí fora é a que o pasa mal. Non vou repetir o que dixen antes, pero en todo caso, se alguén quere máis información de como viven, como traballan as persoas, mulleres, do Servicio de Atención ao Fogar, realmente que se informe para ver por que temos que estar aquí en primeira línea defendéndoas, nada máis. Temos familiares, Tano, que traballan en ese servizo. Antes de lervos estes 5 puntos da proposta que pretendía solucionar dúas cousas, primeiro o meu compromiso cas traballadoras desde o principio do equipo de goberno e despois algo que non me vou esquecer e que non se falou nesta sesión plenaria, nós temos que garantir o servizo do cuidado das nosas persoas maiores e dependentes. E con esta proposta, primeiro, a de aprobar a prórroga do contrato de servizo para prestación de servicio de axuda no fogar, SAF, por un prazo de 1 ano, de conformidade co establecido no prego de cláusulas administrativas que rexe o contrato, garantía iso, seguir prestando o servicio. Segundo, aprobar e dispor o gasto corrente con cargo a aplicación orzamentaria 231.22.799 do orzamento para o exercicio 24 co compromiso de incluir nos orzamentos de vindeiro exercicio a financiación correspondente á vindeira anualidade por tratarse dun gasto plurianual proxectado para os exercicios 24 e 25. E terceiro, dar conta da presente resolución a intervención e tesorería os efectos de practicar as anotacións contables que proceda. E cuarto, notificar ao contratista a aprobación da prórroga, que antes preguntaba Mercedes se tiña dúbida e formaba parte de unha copia da proposta que ademais sei que viron, con indicación dos recursos pertinentes. E quinto, iniciar o que nos comprometemos a facer, o expediente de revisión de precios do contrato de servicios para a prestación do servicio de axuda no fogar, SAF, e que xa está aberto e é o número 1394/2024. Imos a votar a favor desta proposta. Abstencións? Votos en contra?
Votos en contra do Partido Socialista, Grupo Mixto e PP. Queda, polo tanto, rexeitada esta proposta de revisión de precios, o expediente de revisión de precios. A iniciar o expediente de revisión de prezos máis a prórroga. E o quinto tamén, Ana Cristina. Queres a palabra? Eu doucha. Queres a palabra? Eu acabo de ler a parte primeira, segunda, terceira e cuarto da resolución do acordo. O punto creo que sabedes todos. Non me saltei nada. O expediente a prórroga do contrato na prestación de servicios de axuda no fogar e os 5 puntos que forman parte dese expediente, dese acordo que eu presento a esta sesión plenaria, son os que vos acabo de ler. Pasamos á moción do Grupo do Partido Popular, este é o punto 9, a derogación da ordenanza fiscal reguladora de impostos sobre incremento de valor de terreos de natureza urbana. Adiante. Partido Popular. Ben, vou ler a moción e despois entendo que tal como recolle o regulamento habrá un turno de intervencións polos distintos grupos e rematando eu como propoñente da moción. Así é, como sempre. Ben, o plan que plantexa este grupo é a derogación da ordenanza fiscal reguladora sobre o incremento do valor dos terrenos de natureza urbana, o que todo o mundo coñece como plusvalía. O Grupo Municipal do Partido Popular de Sociedade de Caselas xa ten manifestado en varias ocasións o seu rexeitamento á aplicación do imposto sobre o incremento do valor da natureza urbana, plusvalía. Dito imposto é potestativo do Concello e na actualidade en Galicia dos 313 concellos só se aplica este imposto en 112 concellos, é dicir, no 67% dos concellos galegos non se aplica, pertencendo ao Concello de Salceda aos 33% dos concellos que si aplica. Este imposto grava o incremento do valor dos terreos pola transmisión venta dun ben urbano, así como a transmisión por herdanza ou donación, transmisión lucrativa. Nuns casos supostos se grava tamén no IRPF e noutros, como é o caso das herdanzas ou doacións, nun 99,9% xa está exento do imposto de sucesións e donacións da Comunidade Autónoma de Galicia. A semade, no Concello de Salceda de Caselas, se agrava ainda máis coa aplicación e actual situación do catastrazo, o que implica unha maior carga impositiva para a veciñanza, neste caso, quen transmita ou herede un ben. Así, de manterse o imposto, afectaría especialmente aos propietarios das parcelas que se considerarían urbanas e que ata o catastrazo non serán plusvalía. Por lo tanto, ditos propietarios contribuintes quedarían dobremente afectados e gravados. En consecuencia, o que se pretende é reducir a carga fiscal da veciñanza en momentos como os actuais dunha importante crise económica e o aumento dos prezos tanto de enerxía combustible, alimentación, etc., e axudar a recuperación económica dos e das salcedenses nunha situación e contexto de crise xeralizada. Por todo o anterior, como conselleiro do Grupo Municipal do Partido Popular, insto ao Pleno a que tome a seguinte acordo: a derogación da ordenanza fiscal do imposto de incremento do valor dos terrenos de natureza urbana. Ben, vou ampliar un poquinho máis esta moción, como o que se dice nesta mención, pois a pretensión deste grupo pois é minorar a carga impositiva que sufre a veciñanza con duplicidade do feito impunible. A propia alcaldesa ven a recoñecer esta injusticia e, de feito, na providencia de data 14/2/2024, que vou a ler dúas líneas,
xa dice, vista a necesidade de adaptar a vixente ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre o incremento do valor dos terreos de natureza urbana ás necesidades da cidadanía. Iso só dicía que unha providencia fai 4 meses. Vistas as circunstancias que acontecen e por razón de interés xeral, faise necesario adaptar a ordenanza fiscal vixente e actuar a carga impositiva que soportan os herdeiros ou legatarios nos supostos de transmisión por causa de morte. Este era un punto, como todos sabemos, que levaba no pleno de incrementar a bonificación nas transmisións e herdanzas entre cónxuges e entre pais e fillos, de bonificarlo ao 95% que contempla a lei, que ao final non se chegou a debatir porque a propia alcaldesa considerou que había que retiralo. En principio, pois, esta primeira intervención, ahora, como dixe, entendo que falarán os distintos grupos, eu rematarei esta primeira quenda, tal como pon o reglamento. Portavoz de Movemento Salceda, Alex. Sí, boa noite de novo. Bueno, chega o punto estrella do Partido Popular e que supoño que o traerán aquí en cada pleno ahora hasta final de ano, que é, pois, ir eliminando impostos. Al final, o Partido Popular suele aplicar o fai o que eu digo e non o que eu fago, porque, bueno, sabemos todos os concellos do PP, Galicia adiante, como están, pois, facendo amnistías fiscais, non pagando nada de impostos, e todos os concellos do Partido Popular dos alrededores están baixando impostos, ningún o subiu ano pasado, bueno. En fin, típico populismo barato que suele practicar o Partido Popular. A ordenanza actual, e isto, bueno, xa se falou nunha comisión, non se falou no pleno, pero sí que se falou nunha comisión, foi aprobada en 2022, o 29 de xulio, tras adaptarse ao Real Decreto 26/2021. Esta aprobación, esta modificación da ordenanza aprobada por este pleno municipal realizouse dun xeito correcto e para aqueles momentos. O que vostede dixo de que queríamos traer unha modificación, claro que sí, nos queríamos traer unha modificación sobre todo debido pois, ao proceso simplificado de valoración colectiva iniciado polo Ministerio de Hacienda e que fixo que moitas fincas pois, mudaran o seu valor catastral. E, polo tanto, os propietarios que as herdan tiñan que mudar e facer frente ao imposto da plusvalía. Nos, claro que traíamos plantexada unha bonificación, porque dentro da oposición é moi fácil, non? É moi fácil plantexar, supoño que no seguinte pleno plantexarán baixar máis o IBI ou bonificar o IBI ou, non sei, unha bonificación como aí atrás fixeron para todo o rural de Salceda. Bueno, intentarán inventarse máis cousas de cara, entendo que a privatizar todo, ao final é o único sentido que lle vexo, non? Que intenten que privaticemos todo para beneficiar a non sei quen. Mas cando gobernamos hai que ser serios, porque claro, vostede cando gobernou, bueno, eran outras épocas, había outros ingresos e claro, a mellor non facían falta isto, pero nós temos que ser serios e apostar pola xusticia fiscal e non pola amnistía fiscal. Así, dende o goberno sabe de sobra que plantexamos a modificación deste artigo e incluir bonificacións de hasta 95% do importe da cota tributaria, para precisamente que as herdanzas non foran gravadas por este imposto. Porque este, ademais dun imposto que grava as herdanzas, tamén temos que ter claro que non hai que bonificar todo, nin derogar todo, porque este é un imposto que grava tamén os beneficios que se fan na compra e venta de inmobles. E tamén grava a especulación urbanística. Non sei se se dan conta diso. Evidentemente, estamos nun plan de axuste, o que non podemos facer é, de repente, derogar un imposto, deixar de cobralo ou facer unha bonificación que vai a afectar os ingresos si, por outra vía, non se suben os impostos e se equilibran estes ingresos, non? Yo creo que Joaquín, creo que o debería saber vostede que foi concelleiro de Facenda tantos anos, non? Se non subimos por un lado, non se pode baixar polo outro. Iso é... creo que entende calquer persoa. Despois, ademais, habería tamén vostedes que aparte, curiosamente, sempre lle dan tanta importancia cando lle convén, non? Habería que saber que pensa intervención e tesorería disto todo, non? De eliminar
un imposto dos ingresos do Concello. Simplemente por aclarar, bueno, supoño que xa terá aí, a recaudación no ano 2022 foi de 22.500 euros e a recaudación no ano 2023 deste imposto, que xa foi, digamos, que cando se aplicou durante todo o ano, foi de 43.700 euros. Dígame vostede, pois, bueno, que o Concello deixe recaudar 43.000 euros. Bueno, parece perfecto. Habrá que reducir máis os gastos, sumándolle a inflación que estamos tendo nestes últimos anos, sumando, bueno, en fin. É moi fácil falar dende a oposición e falar dende fora. Eu penso que, tanto neste pleno, como, bueno, sí, neste pleno e todos os grupos municipais deste goberno, creo que debemos ser serios e sentarnos a debatir un plan fiscal a longo prazo para Salceda, con coherencia e, como tanto lle gusta dicir a vos a palabra, con sentidiño, tal e como propuxo o goberno, de Momento Salceda o pasado 7 de febreiro nunha xunta de portavocías, e da que a día de hoxe, no mes de xuño, ainda non tivemos nin sequera nin resposta, nin ningunha proposta por parte de ningún grupo e nin do PP, evidentemente. Por lo tanto, fagámonos as cousas serias, como Dios manda, non inventemos de repente aquí eliminar impuestos, que isto sea unha amnistía fiscal, e sentémonos a traballar a largo plazo, porque a largo plazo, a partir do 27, hai eleccións, e Salceda volverá a decidir quen preside este goberno. Poderá ser o PP, poderá ser o PSOE, poderá ser o Grupo Mixto, ou poderá ser Movemento Salceda, pero se facemos as cousas ben, con sentidiño, a longo plazo, ao final, vennos a beneficiar a todos. E ademais, sempre penso que é un tema que hai que aclarar e que hai que, sobre todo, reivindicar, porque aparte, xusto no pleno anterior, no punto anterior, o vivimos en primeira persona, non? Urxe unha modificación no modelo de financiación dos concellos. Non pode ser que cada vez os concellos teñamos que ofrecer máis servizos e non teñamos a financiación para estes servicios. Se un servicio como a axuda no fogar é competencia autonómica, a Xunta debe facer fronte ao 100% deste servizo, e se non, pois darnos os concellos a financiación para que os concellos paguemos esa parte ou paguemos o 100% do servicio, e non un precio que a Xunta se inventa e o sube cando quere e nos regala horas cando quere. Non, señores, sexamos serios. Se é unha competencia autonómica, terá que ser a Xunta e a Administración Autonómica quen se encargue do seu financiamento. Partido Socialista. Ben, bueno, eu antes de comenzar decirlle ao compañeiro de Movemento Salceda que a proposta seria e con sentidiño que nos truxo en febreiro eran 4 liñas nun Word para modificar a xestión ou, bueno, o poñer o marco fiscal do Concello de Salceda. Un segundo, podo aclarar o do... Non, eu prefiero que me deixes terminar a intervención e despois aclares. Sin problema ningún. Ben, en canto ao PP, eu creo que o Partido Popular debería poñerse a pensar en algo novo. Digo en algo novo porque esta proposta creo que xa viu a pleno unhas cuantas veces. A veces que poñen as líneas dunha proposta distinta do Partido Socialista e dicen que deles, outras veces quitan as liñas. Ahora estaba a mirar, incluso se me faltaba algunha página a imprimir porque este é máis corta que as anteriores, pero realmente hai que poñerse a pensar e facer propostas novas. Digo eu que despois de tantos anos na oposición, algo máis que aportar ao Concello de Salceda terán. O Partido Socialista falou sempre neste tema de adaptar a ordenanza, non de derrogala. O Partido Popular creo que en outubro do 2021 viña cunha proposta do Partido Socialista de deixala sin, bueno, que non se aplicase mentras non se resolvese aquela cuestión de inconstitucionalidade que estaba plantexada, e despois aumentoulle que o Partido Socialista dixera que a quería derogar. Non, o Partido Socialista falou sempre de modificar e adaptar a ordenanza, non de derogala. Xa sabemos que queda ben falar sempre aos veciños e ás veciñas, é verdad que nos gusta oír sempre que nos van a eliminar impostos, que vamos a pagar mes ou que vamos a pagar menos, e que aquí hai café para todos, pero hai que ser un pouquiño coherentes e, como decía o compañeiro de Movemento Salceda, facer as cousas con un pouquiño de sentidiño. É certo que hai que adaptar a ordenanza, sobre todo co novo marco da sentenza do Tribunal Constitucional, iso, dende logo, é indudable. O que non pode pagar
non deberían pagar aquelas persoas que realmente non o teñen unha ganancia patrimonial, pero quizáis o que temos que empezar a falar é de adaptar esa ordenanza, de modificala, de bonificar determinados soportes ou de supostos, como nos casos de herdanzas de vivendas familiares, que normalmente acaban sendo a vivenda habitual de que nas herdas ou outros casos, pero non falar nunca en ningún caso de derogalo, porque vamos a poñer un exemplo. Un inversor inmobiliario que merca en Salceda facendo operacións especulativas e sacando beneficios na compraventa de inmobles, necesariamente eu creo que ten que contribuir ao Concello de Salceda, as arcas municipais. É dicir, derogar a plusvalía significa tamén que neste caso, no que acabo de decir, neste exemplo, un inversor lúcrase comprando e vendendo en Salceda sen pagar ningún céntimo ao Concello de Salceda. É dicir, sen pagar ningún céntimo aos veciños e as veciñas de Salceda. Grupo Mixto? Ben, creo que o Partido Popular se esqueceu aquí algo do texto, non? E é cando os supostos nos que se grava no IRPF noutros é cando hai ganancia patrimonial, non? Quere dicir que a máxima do Partido Popular é pagar os menos impostos posibles, non? Non sabemos logo como lle pode explicar a cidadanía de manter os servicios públicos, que quizás é porque non cree neles. Que isto podía retocarse ou debería retocarse en determinadas circunstancias moi específicas, podemos estar de acordo. Sempre cando vai aparellado con outra revisión, seguramente, de toda a ordenanza de fiscalidade do Concello, non? Nós creo que temos feito propostas de por onde queremos enfocar a situación da contribución en canto a relatorio de valores. Nós temos feito esa proposta, que non se diga que non. Revisar toda a ordenanza de fiscalidade significaría que, en algúns casos, como algún punto concreto desta proposta, podería ou debería reaxustarse. Indudablemente, non como norma, porque que pasa, xa se dixo aquí, que pasa quen se dedica a sacar ganancias patrimoniais das transmisións de bens, quen compra para vender para ganar. Que pasa? Que temos que entender que é algo que non ten que repercutir no Concello, ese tipo de actividades que tan mal nos poñen a veces o tema como, por exemplo, da vivenda. Entonces, eu creo que a proposta ven nun sentido, creo que demasiado xenérico, e sin ter en conta de que en este momento as finanzas municipais son as que son. Entón, criticar que non se fai nada, criticar que a cousa está mal e ao mesmo tempo vir con unha proposta de eliminación dun suposto de ingresos do Concello, sin máis matizacións que algunhas poideran entenderse como xustificativas, non nos parece axeitado. Segunda quenda, Partido Popular. Despois da exposición fixeche a túa primeira. Joaquín, hoxe teño poucas ganas de discutir contigo. Utiliza... Non, fixeche a lectura e fixeche a exposición. Fai uso. Ben, simplemente estou aplicando o reglamento, como a usted lle gusta aplicar o reglamento, a veces. Mire, o que é denigrante é que se teña que pagar impostos neste Concello por pasar unha herdanza entre conxes ou de pais a fillos. A verdade que o afán recaudatorio, pois, deste goberno é, polo que vexo, pois tamén o Partido Socialista e o Bloque tamén apoia eso, pois non ten límites. O que é denigrante é que se teña que pagar pola ganancia obtida pola venta dunha parcela tanto no IRPF como na plusvalía. Pola ganancia, efectivamente, pola ganancia. Se está duplicando o feito imponible. Eu creo que se é hora de
que se tome algunha medida ou se teña un xesto cos veciños pola carga fiscal recaudatoria que levan sufrindo, sobre todo nos últimos 4 meses. Este sería un bo xeito, un bo xesto de cara a esos veciños. E, polo tanto, corresponde pois a esta corporación considerar facer ese xesto ou non con eses veciños. Señor Alejandro, decía usted que reducir impostos é un punto estrella. Si, depois eu acabo de decir, usted considera que este é un punto estrella, pois eu creo que isto non é para tomar a broma como punto estrella. E nunca falamos de amnistía fiscal, nunca. O fala usted. Te fala, pero non nunca pagamos. Claro que hai que pagar impostos, lo hemos dito por activa e por pasiva. Hai que pagar impostos, pero os justos. E despois gestionalos ben. Que ese é o problema. Mire, xa lle dixen antes no punto, pero lle volvo a recadar outra vez. Do 2019 ao 2023 incrementouse a recaudación de impostos e tasas en un 52%. De 2.075.000 a 3.166.000. Aí están as cifras, 52%. Se iso non é incremento da carga fiscal, pois apaga, vamos. Falaba antes das competencias do tema da axuda fogar, que é da Xunta. Mire, vou ler o decreto que regula o servicio de axuda fogar, a orden 22 de xaneiro de 2009, e dice no seu artigo 16: o servicio de axuda no fogar financiarase mediante achegas da Administración Xeral do Estado, da Xunta da Galicia, da entidade local titular do servizo e das súas persoas usuarias. Os concellos considerarán nos seus orzamentos as cantidades necesarias para garantir a viabilidade do servicio da súa competencia. Os concellos aprobarán e xestionarán o sistema de contribución ao financiamento do servicio por parte das persoas usuarias, en función da súa capacidade económica destas, de acordo co extraído dos artigos seguintes. Sabe quen firmaba esa orden? Anxo Manuel Quintana González. No, igual lle sona. Igual lle sona. Mira, falaba usted tamén da proposta económica, que había que chegar a un consenso. Se este panfleto é unha proposta económica, pois mire, pois creo que ten pouca solidez. Ademais, entre outras cousas, veñen a reconocer que se licitan o servicio de limpeza se aforraría 100.000 euros ao ano, amén de outros servicios, como xa pusemos aquí unha vez, e expuse a miña compañeira do aforro na corrente. Señora Verónica, señor Tano, lembro que en 2022, non fai moito, 2 anos, no Concello de Mos, limítrofe, o Bloque, Partido Popular e Partido Socialista unánimemente derogaron este imposto. Eu creo que eses argumentos de ustedes, pois, tamén nos tendrían que ter eles, pero se ve que pensan distinto a ustedes. Dicía usted tamén, señor Salustiano, dicía usted tamén que nós, pois, o Partido Popular, pois que pagan menos impostos, como dicía antes, queremos que se paguen sustos e se al final os ven. É que non creemos nos servicios públicos. Pero se usted está apoiando a un goberno que está privatizando todo, o acabamos de ter o exemplo ahora, o servizo a fogar, o servizo de limpeza, o recollido do lixo. Que empresas recollen o lixo? Non entremos nese debate, señora Caltres. O servicio de recollida do lixo pois nós si queremos, eu polo menos e este grupo tamén, queremos servicios públicos, pero non diga que non creemos, vai usted mismo e apoia un goberno que está privatizando os servicios públicos. E remato xa, señor Alejandro,
Se os veciños están pagando este imposto, non é por culpa do Partido Popular. Eu digo o que este comenta aos veciños cando veñen aquí a preguntar, é o Partido Popular? Non, son vostedes. Son vostedes. Son vostedes. Se está pagando os impostos, son vostedes. Por lo tanto, non lle diga aos veciños que están pagando o imposto porque o Partido Popular... Así, bueno, pues dígalle aos veciños a quen lle dixo eso. Remato a primeira intervención e ainda me queda outra de 3 minutos, entendo, non? 3 ou 2. Os que queira, hoxe estou moi complaciente. No, pero non lle dixen ao principio, Joaquín, que non puxemos o reloxo, polo tanto teño que asumir a miña responsabilidade. Non hai reloxo para nada. Alex? Bueno, Cando poño o reloxo cumples o regulamento. Non o puxen, pois teño que asumilo. Esta última, deixame decir así coloquialmente, botada por fora que acaba de soltar Joaquín, vamos. Como dixen antes, sí que detectamos fai meses que se estaba realizando unha injustiza. Esta injustiza era o que se pretendía bonificar, que se teña que pagar por herdanzas. Sí, hubo xente que viu o Departamento de Tesorería preguntar, porque, bueno, pues chegaban recibos do oral, pues, por liquidacións. Nos unha vez analizado iso, que nos enteramos porque viñeran os veciños a decírnoslo, evidentemente, intentamos preparar esta bonificacións, que aparte entendemos que é a liña na que deben ir a fiscalidade dun concello, a liña de bonificar a quen máis o merece, e non simplemente deixar de pagar impostos. Ou, como di vostede, ter un detalle que a poboación de Salceda, ter un detalle sería, pois, a mellor en impostos que pagara toda a poboación de Salceda, e non un imposto que paga unha porcentaxe moi baixa de Salceda. Pero sí, a xente, como ben dixo Verónica, que fai negocio, sí que paga este imposto. Entón, igual os detalles van para aí e non van para outro lado. E entón, o que lle digo aos veciños, o único que lle dixo aos veciños é que o goberno tiña pensado levar adiante unha bonificación, pero que evidentemente tiña que ser equilibrada, e que sempre que se equilibrara por outro lado, se aprobaría esa bonificación. É o que lle dixo aos veciños, e pode traer a quen queira, que non vai dicir o contrario. Nada máis. Xa creo que os 3 grupos de aquí o deixamos ben claro, Joaquín. Amnistía fiscal, que o PP o que quere, falar de baixar impostos que normalmente despois non o vai a facer, falas de mos da plusvalía, non falas de mos de imposto do lixo, non falas de mos para o IBI, non falas de mos o número de empresas que teñen e o que recaudan polo IAE, non falas de nada diso, non? Bueno, entón, evidentemente, é moi fácil decir así, tal concello non ten este imposto. Claro, igual terán outros tipo de ingresos. Partido Socialista? Eu espero que o que acaba de decir o concelleiro de Facenda fora un erro así ao falar, porque dice, nos enteramos que pagaban herdanzas porque viñan os veciños a decírnoslo. Espero que o soubeses adiante, senón Concellería de Facenda... Aclaro, Verónica. Non sei eu. Podo aclararche ahora ou non? Podes, se queres. Pois sí, e precisamente baixo a túa alcaldía tamén se estaba producindo esta injustiza e ti non a detectaste en ningún momento tampouco, Público, por favor. Perdón. A ver si respetamos as quendas de palabra, por favor. Perdón, que se estuvera... Normalmente chamo a atención a Picheras, a ver si hoxe vamos a aumentar... Por favor, garden silencio. Perdón, que se estivese cobrando baixo a miña alcaldía, tal como decía a ordenanza que levaba anos aprobada no Concello de Salceda, non significa que descoñecera. E máis, eu creo que un concelleiro de Facenda e Movemento Salceda, que tuvo durante 20 anos a Concellería de Facenda nas súas mans, sabrá que a plusvalía se pagaba por 20 anos, perdonai, 2007, perdín a conta, 17, non sei, perdín a conta, bastantes anos, porque o Partido Socialista nunca tuvo a Concellería de Facenda nas súas mans, o Partido Popular tamén, sí que a tivo, pero digo que alguén, un partido que leva xestionando a Concellería de Facenda, non quero equivocarme, non me poño a facer contas ahora, un montón de anos, entendo que sabía que se pagaban polas herdanzas, como decía a ordenanza da plusvalía aprobada fai moito tempo. En canto ao Partido Popular, home, insístolle, unha cousa é que se arranxe ou se modifica a ordenanza para que non paguen esas herdanzas e demais, como decía antes xa na miña exposición, e outra eu pregunto ao Partido Popular se lle parece coherente que un gran inversor ou un inversor veña a comprar e a especular en Salceda, a comprar e vender e non deixe un euro á veciñanza de Salceda. Se ese é a política fiscal que defende o Partido Popular, que xa todos sabemos que é a que defende, que é esa.
pero non mezcle allos con cebolas, porque o das herdanzas, por exemplo, sí que entendo que hai que arranxalo, pero derogar isto significa tamén deixar a libre albedrío, por decirlo de alguna maneira, a especulación no noso concello. Grupo mixto. Ben, contestarlle ao señor Xaquín que Mos tal vez non necesite, perdón, Joaquín, señor Núñez mellor, tal vez Mos non necesite ese imposto porque Mos os cartos da Xunta chegan en carretillos. Sabe o problema? Mire que xa va por a terceira ou cuarta escola infantil, xa non saben que facer con elas. Eu xa lle dixen que se viñera matizada a proposta para determinados asuntos moi puntuais, no caso de herdanza exclusivamente, estaríamos de acordo en entrar ao fondo do debate. Aquí pretendes unha generalidade de eliminar un imposto onde no medio van transmisións patrimoniais con gañanza patrimonial. E nós non estamos de acordo con iso. Nós non podemos estar de acordo con iso. E en todo caso, no 2008, cando Anxo Quintana sacou a primeiro o Consorcio de Servicios Sociais, lembre que foi unha norma pioneira en todo o Estado. Igual non se acorda. Unha norma pioneira en todo o Estado. Logo, a partir de aí, outras administracións a estatal aprenderon e a partir do momento en que a Xunta de Galicia é a responsable dos servicios sociais, tamén é a responsable do servicio de atención no fogar. Quenda do Partido Popular, porque o resto de partidos xa non tedes ningunha máis e a Joaquín aínda lle quedan dúas. Adiante. Pois está moi generosa. Algo lle pasaría. Aproveite que non é habitual. Xa lle dixen o motivo, pero non lle valen os meus motivos nunca. De acordo. Adiante. Nada, son dúas notas simplemente, señor Alejandro. Imos nos dobla en población, nos dobla en orzamento e moito máis cousas. El señor Salustiano veñen cartos por carretillas, pois é un dato a favor da alcaldesa, que fai a súa gestión e o seu traballo. Xa lle gustaría a moitas alcaldesas ou alcaldes facer a xestión e a traer cartos en carretillos. Bueno, pois mire, faga as xestións que haxa que facer. Se non se sabe o que ten que facer, xa lle planteamos algún día. Se sabe o que ten que facer. Tamén podrían vir para aquí a carretillas, según a súa teoría. Bueno, según a súa teoría. Pero nada, usted siga, como usted dice, siga axudando ao goberno que privatiza, como usted dice, esa está. E que siga engañando e mingoleando as traballadoras. Eu sexa generosa non quere decir que non te limites ao punto da orde do día. Non, estou os 3 minutos, eu creo que podo falar o que considero oportuno. É imposible contigo, nin sendo generosa. Estou nos 3 minutos, considero que podo falar o que considero oportuno. Joaquín, remato a alcaldesa, non se preocupe, que non quero molestar a súa generosidade, muller. Remato xa. Señora Verónica, mira, un 66% non están, dos concellos de Galicia non o están aplicando. Pequeniños e non tan pequeniños. Non o están aplicando. Se ve que non pensa, é seguro que non son todos do Partido Popular. Ese dato sí que non o teño. Pero seguro que non son todos do Partido Popular. Gracias por a súa amabilidade, alcaldesa. Carai, eu sei que tiña un feixe de tempo e non utiliza. Pasamos a votar entón a proposta de moción do Partido Popular, a derogación da ordenanza fiscal do imposto de incremento do valor dos terreos de natureza urbana. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Rexeitada esta proposta. Temos unha moción do BNG que foi presentada ou comunicada, mellor dito, en comisión informativa, chegándonos uns días despois, polo tanto non incluída na orde do día, e temos que comezar pola votación da urxencia. A moción é para solicitar o rescato da AP9 e a súa transferencia a Galiza. Votos a favor do debate desta urxencia?
unanimidade. Repetimos, porque hubo moita dúbida. A ver. Sí, despois da moción, da primeira moción que se iba na orde do pleno, vai esta segunda. Votase a urxencia e inclúese. Sí. Non. Non porque é na parte resolutiva, despois xa ven a dación de conta. Eu, igual que respeto... A ver, Santi, vamos a comportarnos como persoas adultas. Igual que leín a vosa proposta de maneira textual, vou a ler a do BNG de maneira textual. E textualmente pon moción para solicitar o rescate da P9 e a súa transferencia a Galiza. Se vostede despois quere eliminar Galiza, discuta o Gontano, pero eu leo a proposta tal e cal está, igual que fixen ca súa. Adiante, Salustiano. Foi unánime, porque tiñades dúbidas se esta era a orde do debate, e é así, acaba de decir a secretaria, pero de verdade, non pasa nada. Urxencia desta moción, imos votar a urxencia. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moi ben, é a primeira vez que unha moción non se acepta a urxencia por unanimidade. Quede constancia tamén en acta. Pasa a exposición. Cano? E iso que foi avisado na comisión. Sí, sorprendentemente. Habrá que tomar nota para cando o Partido Popular presente outras mocións do mesmo xeito e que todos debatimos con normalidade porque creemos que é así, nos votamos sempre a favor, eles acabades de ver o que acaban de votar. Adiante, Tano. Exposición de motivos. A prolongación da concesión da AP9 ata o ano 2048 representa un importante problema do punto de vista social, económico e político para Galicia. Esta é unha autoestrada que funciona como un eixo ao redor do cal se articula un territorio con máis do 70% da poboación, os 3 aeroportos, todos os portos de interese xeral e tamén a maior parte da actividade económica e empresarial do noso país. Por tanto, que un elemento de mobilidade tan central sexa unha vía de pagamento coas portaxes máis altas do Estado español é un evidente problema, non só para os usuarios e usuarias particulares, senón tamén para as empresas que ven gravados os custos de produción e de distribución como consecuencia do pago das peaxes. Isto vese agravado por 3 feitos. En primeiro lugar, porque na Galiza carecemos dun sistema de transporte público á altura das necesidades, que estruture a mobilidade interna de forma racional, tanto para persoas como para mercadorías. En segundo lugar, pola nosa peculiar forma de habitar o territorio, cunha poboación dispersa que acentúa a dependencia do vehículo privado. E, en terceiro lugar, porque temos unha posición xeográfica periférica na península en Europa, o que, combinado cos aspectos anteriores, fainos prácticamente cativos do transporte por estrada, especialmente ás empresas galegas que queren mover os seus produtos ou sacalos fora do noso país. Mas estas motivacións debemos engadir ainda unha cuarta realmente importante. O mantemento das peaxes na P9 representa non só un castigo para todas as galegas e os galegos, senón unha clara discriminación con Galicia, posto que todas as autoestradas da xeración da AP9 hoxe están xa libres de peaxe unha vez que caducou a concesión ou estarán próximamente. Só en setembro de 2021, máis de 600 kilómetros, a maioría en Cataluña. No caso da autoestrada do Atlántico, a concesión inicial de 40 anos finalizou no 2013, porén, diferentes gobernos de diferente cor e de forma absolutamente insensible coas necesidades de Galiza adoptaron a decisión de prorrogar a concesión dunha infraestructura xa suficientemente amortizada e pola que os galegos e as galegas levan pagando moito tempo. Primeiro, un goberno de Felipe González do Partido Socialista prorrogou a concesión durante 10 anos de 2013 a 2023. Mais adiante, no ano 2000, un goberno de Aznar do Partido Popular fixo unha nova prórroga entre o ano 2023 e 2048, nin máis nin menos que de 25 anos. É dicir, decidiu regalar un negocio seguro durante máis de 2 décadas a unha empresa como Audasa, que fora pública e privatizada tamén polo Partido Popular de Aznar no 2003 por 1.000 millóns de euros, agora xa totalmente de capital foráneo ao Estado español, en mans de fondos Boitre, á conta de que os galegos e galegas sigamos a pagar as peaxes e sacrificando o seu desenvolvemento social e económico.
O conxunto da sociedade galega leva moito tempo reclamando por fin a concesión. Moito tempo reclamando unha AP9 galega e libre de peaxes. Para logralo, o BNG impulsou iniciativas neste sentido en todas as institucións. No Parlamento galego xa en 4 ocasións. A proposta para a transferencia da AP9 a Galicia foi acordada por unanimidade de todas as forzas políticas e debatida neste Congreso en 2. A capacidade de negociación do BNG levou a que o Goberno establecese bonificacións para os usuarios e usuarias habituais que xa están en vigor desde o ano 2021 e que chegan ao 60% das tarifas. Mesmo conforme o establecido no último acordo de investidura, as bonificacións deben aumentarse aínda até o 75% e ser aplicadas tamén na AP53, por certo, outra autoestrada cunha concesión de longa duración de 75 anos. Un compromiso revalidado polo propio ministro na súa intervención en que anunciou que espera sexa executado no presente exercicio. Mas non é suficiente o abaratamento das peaxes para os usuarios e usuarias habituais da AP9, senón que esta autoestrada debe pasar a ser libre de peaxe. Lograr este obxectivo na actualidade está perfectamente xustificado se consideramos que, segundo a Comisión Europea, as prórrogas nas concesións foron adoptadas de forma irregular, polo que se podería declarar a nulidade da concesión actual. Así, no ano 2021, a Unión Europea abriu un expediente de infracción ao Estado español por considerar que as prórrogas da AP9 se produciron de forma ilegal ou non cumpriron o principio de concurrencia competitiva. Máis recentemente, neste mesmo ano, a Unión Europea abre un novo expediente de infracción ao Estado español polo mesmo motivo. Existen, por outra parte, precedentes de casos semellantes que foron xa resoltos anulando a concesión. O Ministerio debe realizar un estudio serio e fiable sobre o verdadeiro custe de por fin á concesión da autoestrada do Atlántico. O Ministro avanzou a cifra de 4.000 millóns de euros, porén ese cálculo non ven avalado por datos contrastados. Algúnas outras estimacións sitúan no alrededor dos 2.000 millóns de euros ou entre 2 e 3.000 millóns de euros. Neste caso, é preciso lembrar que o Goberno procedeu a aprobar unha reserva de crédito de 2.300 millóns de euros entre este ano e o 2048 para custear as bonificacións que se establecían na AP9. Isto implica regalar 2.300 millóns de euros a unha empresa privada de capital foráneo no canto de destinar eses mesmos recursos para converter en gratuita a AP9, co efecto positivo que isto tería no desenvolvemento social e económico de Galicia. Ademais, si foron executados rescates 1.000 millonarios noutras infraestructuras como o caso das radiais madrileñas das que se descoñece a día de hoxe con exactitude o custo real, aínda que se estima que se situou por riba dos 4.000 millóns de euros. No caso da AP9 na Galiza, resulta evidente que é moito máis favorable para os intereses públicos por punto final a concesión da AP9 que seguir regalando diñeiro de todos os galegos e galegas a unha empresa privada que fai un negocio escandaloso coas peaxes. Segundo os datos públicos da propia Audasa, só no ano 2023 os lucros da empresa na autoestrada do Atlántico foron de 82,6 millóns de euros, un 25% máis que no ano anterior. En definitiva, non hai razóns para non transferir a AP9, como non as hai para non finalizar a concesión e que pase a ser unha autoestrada galega e libre de portaxes. O BNG reclama, ao igual que fai a gran maioría da sociedade galega, que se poña fin á estafa legalizada que implican as peaxes da autoestrada do Atlántico, unha demanda socialmente xusta e que se axusta á legalidade vixente. Por todo o exposto anteriormente, o Grupo Municipal do BNG somete a debate a presente proposta e solicita a adopción do seguinte acordo. Primeiro, instar ao Goberno do Estado a que, en coherencia co procedimento aberto pola Comisión Europea, inicie os trámites para a anulación da prórroga de 25 anos outorgada á concesionaria da AP9, b. a asunción da xestión directa da autoestrada e a supresión das peaxes, c. o impulso da transferencia da AP9 a Galicia. Segundo, instar ao Goberno do Estado e a Xunta de Galicia a encargar enseños estudos nos que se exploren as vías xurídicas para a anulación da prórroga e se avalíen os custos económicos que tería para o Estado a asunción da xestión directa da AP9. Esta é a proposta, a exposición de motivos e proposta que se fai para tomar en consideración por este pleno. Creo que a estas alturas sobran máis comentarios. Creo que todos as persoas que andamos neste mundo aquí en Galicia
realmente estamos ao tanto do que significa o espolio da AP9 e temos claro, cos datos na man, de que o Goberno estatal ten destinado para pagar peaxes na sombra a AP9 con pouco máis, ou tal vez ni siquiera con pouco máis, poderíase pensar no rescate da autoestrada e facela, por fin, galega libre de peaxes. Ese é o que sometemos a votación. Quenda de palabras, Partido Popular. Ben, quería aclarar, en primeiro lugar, non é a primeira vez que non se aproba por unanimidade o debate dunha moción. Non é a primeira vez. A nosa abstención débese ao título da mesma, no sentido de que para o noso grupo estamos en Galicia con C de Constitución e non na outra que di o BNG, esa é a discrepancia. Por eso non votamos a favor, simplemente por eso, se non votaríamos en contra. Todo o contrario. Que interrumpa. Sí. Cando foi que Non lembro, pero non se preocupe dende a miña alcaldía non se votou dende a súa alcaldía. No, perdón, eu respondo polos meus eu respondo por min como concelleiro. Cando se votou a non urxencia por parte de Movemento Salceda a calquer moción presentada por urxencia do Partido Popular. Pero está dicindo usted, non está falando de min, de nós, do noso grupo. Estou dicindo, pero perdón un momento. Usted dixo que era a primeira vez que nesta corporación os veciños. Quere deixar de enredar, de tergiversar, como fixo coas traballadoras? Quere deixar de tergiversar? Eu dixen que non é a primeira vez que nesta corporación, non con estes membros, nin con as anteriores, non é a primeira vez que nesta corporación non se vota unanimamente ao debate dunha moción, punto pelota. Agora sí. Agora sí, agora sí. Esta alcaldesa non, xa vos lo aseguro. Agora sí. Se non estamos de acordo en debatila, votaríamos en contra. Ben aclarado, veña. Ben, señor Salustiano, no fondo vamos a estar de acordo, porque isto excede máis das competencias desta corporación, como vostede ben sabe. Isto se debate no Parlamento Autonómico e no Congreso dos Diputados, como se ten feito nos últimos meses, nos últimos anos. Está ben que aquí nos pronunciamos, pero imagínese vostede que este grupo mayoritario nos anos anteriores trouxeramos mocións de cuestións que afectan directo ou indirectamente aos sacedenses de cousas que lle competen ao Estado ou á autonomía. Nos estaríamos enchendo este pleno de mocións de tutiplé de todo índole. Por exemplo, pois o tema da cesta da compra, do incremento da electricidade, etcétera, que tanto sofrimos todos os sacedenses, e nunca trouxemos a este pleno, porque consideramos que a este pleno hai que traer cuestións importantes que dependan desta corporación. É certo que a EP9 nos afecta a todos, por favor, pero eu creo que o sensato é debatir mocións como as que debatimos con anterioridade, que si esa é competencia municipal. Esa sí é competencia municipal. E aí xa quedou demostrado o procedimento de cada quen. É curioso que vostede veña aquí a pedir, e xa digo, estamos de acordo no fondo, libre de peaxe e o rescate e a transferencia da AP9 para a Comunidade Autónoma de Galicia, e está de acordo en rebaixar e deixar de pagar cando acaba de votar en contra de baixarlle os impostos aos sacedenses, que ese sí son directamente dos sacedenses. Ese sí que lle afecta única e exclusivamente aos sacedenses, o que vostede acaba de votar fai un momento en contra. Dice vostede, eu dixo o meu compañero Joaquín, por certo, felicito pola súa exposición na defensa da moción e tamén na intervención no tema do servicio de axuda no fogar, de servicio de axuda no fogar, con datos, dando datos e estudiando esas cousas. Decía vostede que nos dando a entender que nós este grupo non defende nin cree nos servicios públicos, non, e dixo moi ben o compañero Joaquín que vostede apoia unha alcaldesa que ten o récord de privatización. Nunca antes o noso concello tuvo tantos servicios privatizados. Casi todas as áreas teñen de algún xeito total ou parcialmente privatizado. Jamás, nunca. O que dicen ser, non te rías, que é a verdade. Non te rías que é a verdade. Ande por encima ignorando a realidade. Un pouco de seriedade. Todos e cada un dos servicios municipales prácticamente, sen ser un funcionamento interno, ou, bueno, incluso algún, está semi-privatizado ou privatizado. Ustedes, que son los defensores únicos, según ustedes, claro. A realidade é bastante diferente, Mire, lóxicamente lle dixen que isto xa ten debatido no Parlamento, hai un acordo unánime, foi outro día ao Parlamento da man conxuntamente para reclamar a transferencia. É certo que hai esa cuestión da comunidade, o sea, da Unión Europea,
que hai que aclararse respecto desas dúas concesións. Estamos de acordo en que se investiguen as dúas e que se aclaresen e se poña encima da mesa esas conclusións. Estamos de acordo en que isto hai que, digamos, porlle punto final e queremos que coñecer o precio, es decir, o custe xusto económico que tería a anulación desa concesión e a asunción da xestión directa desa autostrada. E imos, polo tanto, estar de acordo tamén en que temos que ter claro que teria que dar resposta a esas cuestións porque con toda a información sobre esa concesión, como acaba de dicir, respecto do que a Unión Europea dixo nas últimas semanas. E digamos que iso é o goberno, non? O goberno de España, que é o competente ao respecto, que vostedes apoia, que vostede fixo presidente do goberno o señor Sánchez, e a quen lle temos que pedir, digamos, explicacións respecto da tramitación desa transferencia en todos os sentidos, tanto da aportación económica como da transferencia en sí, non? As bonificacións sabe vostede perfectamente que foron diferentes gobernos de todos os colores políticos que puxeron en marcha bonificacións. Non é a cuestión de últimos 3 anos, como vostede dixo, non? Non é cuestión, señor Salustiano, colgar pancartas ante as eleccións autonómicas, verdade? Vendendo fumo de que vostedes conseguiran as bonificacións, cando sabe todos os galegos e galegas que o incremento da peaxe en este ano 24 foi do máis exagerado posible. Vostedes conseguiron eso, a suba da peaxe. E vostedes lle vendían aos galegos antes das eleccións autonómicas con pancartas colgadas en pontes dicindo que o BNG fora o conseguidor, verdade, das bonificacións e da non suba dos peaxes, etc. Non. Bueno, por sorte os galegos unha vez máis pois falaron nas urnas, non? Bueno, deixando a cuestión de debate político e centrándonos na resolución da moción, nós estamos de acordo, pero queremos facer unha emenda, porque ese é o punto no que se aprobou no Parlamento, no punto 2, nos queremos facer unha emenda e substituir prácticamente o mesmo, simplemente ten unha pequena distinción, que diría da seguinte maneira. Me refiro ao punto 2. Instar ao Goberno do Estado e a Xunta de Galicia a encargaren un estudo que se exploren as vías xurídicas para a anulación da prórroga e se evalíen os custes económicos que tería para o Estado a asunción da xestión directa da P9. Perdón, ese é o que ven na súa proposta, é a seguinte, perdón. Sería instar a Xunta de Galicia a ser parte activa deste procedimento encargando un estudo no que se exploren, se avalíen os costos económicos e se tería para o Estado a asunción da xestión directa da P9. Polo tanto, polo do resto, deixando dun lado a exposición de motivos que vostede fai aquí, mención de diferentes gobernos, de diferentes signos políticos, de tal, que máis ou menos podemos estar de acordo, non entrando en, digamos, en cuestións menores, pois si queríamos facer esa emenda e, polo tanto, este grupo non tendría ningún problema pois en apoiar esta moción. Movemento Salceda. Bueno, completamente de acordo con esta moción, ¿no?, que presenta o Grupo Mixto. Simplemente, bueno, para na miña opinión, para completar un poquinho máis, habría que facer unha reflexión final, no, do centralismo español que sufrimos en Galicia e no resto de autonomías, non? Porque viaxar a Meseta sí que é gratuito, pero en cambio moverse por Galicia pois temos que pagar, non? Unha pequena reflexión. Partido Socialista. Completamente a favor da proposta presentada polo Bloque Nacionalista Galego. Consideramos que é necesario quitar tanto esta peaxe como da P53, que non sei se ven incluída na moción, como das dúas autopistas da Xunta de Galicia, a que leva o Malmiñor e a que une a Coruña con Carballo, que son da Xunta de Galicia, pero tamén se paga peaxe. Segunda quenda, Grupo Mixto. Ben, eu gostaríame contestar a unhas cuantas cuestións que puxo o señor David Lanriba. Primeiro, o que propón no segundo punto é eliminar o goberno do Estado. Porque o resto entendín que é o mesmo texto. Non. Eu non entendín iso. Bueno, para que non lo aclare Santi, que repita de novo, xa está. Veña.
O sea, aí medio me liei coa transposición Quere da... mudar o segundo punto de acordo. Sí, pero o Goberno do Estado que lógicamente ten que estar, lógicamente. Instar o Goberno e a Xunta de Galicia a encargar un estudo en que se exploren as vías xurídicas para a anulación da prórroga e se valíen os custos económicos que se daría para o Estado e a asunción da xestión directa da P9 e instar a Xunta a ser parte activa deste procedimento encargando un estudio no que se exploren e se avalíen os custos económicos que tería para o Estado a asunción da xestión directa da P9. Pero entendo que repetir unha parte do texto. Eu creo que repite a primeira parte que é a que propón o BNG e engade que quen leve a iniciativa sexa a Xunta a través da petición de estudos. Eu que a Xunta sexa parte activa a nos parecenos moi ben, ademais creo que a Xunta tomou xa a decisión de encargar un estudo sobre o tema. O sea, non temos problema en engadir que a Xunta sexa parte activa deste proceso, non? Pero eu quería dixo algunhas cousas. Primeiro, os prezos da autoestrada están marcados por determinadas normas de concesión. Que pasa? Que durante anos xogouse en acordos coa empresa dándolle anos de concesión a conta de que non aplicase subidas. Iso sabémoslo todos. Entonces, non é que este ano subiu tanto, o ano pasado subiu tanto, son condicións que están no proceso de concesión e relacionadas case sempre e en boa parte cos temas dos IPCs. Entón, durante anos, a Audasa non fixo suba de prezos a conta de que? A conta de darlle máis anos de concesión. Non me diga que as bonificacións de hoxe son as mismas de hai 3 anos ou de hai 4 ou de hai 5, porque entón é que anda moi pouco pola autoestrada. E eu non son dos que ando pola autoestrada, se teño tempo non ando pola autoestrada, eu non lle dou cartos a unha empresa privada, pero moitas veces non é posible. Mire, volveu a sacar por segunda ou terceira vez hoxe, xunto co señor Núñez, o tema das privatizacións. Igual debía cuestionar todas as ordes que deu un ministro chamado Montoro cando impedía a reposición de personal nas administracións públicas. Entonces, a onde conducía iso? Cando unha administración non pode renovar persoal que se xubila, que se marcha, a onde conduce iso? A que os servicios, indudablemente, se hai que responder deles, se terminen encomendando a empresas privadas. Entonces, desde que nós estamos aquí dende hai un ano, que eu saiba, non hai ningunha nova privatización de servicios neste concello. Se hai, dígame. Igual non estou moi enterado. E logo, non diga que este non é un asunto para este pleno, porque moitos veciños e veciñas deste concello a diario pagan as peaxes na P9. Sabe o que tal vez tiña bastante menos importancia para os veciños e veciñas deste concello? A moción aquela de amnistía que trouxeron vostedes hai uns meses, que nin pintaba nin cortaba realmente aquí. Ningún veciño nin veciña de Salceda estaba afectada por nada daquilo. En cambio, polo tema da P9, si estamos moitos, porque quedaron as estradas alternativas sin capacidade para absorber o tráfico que circula por a autoestrada. Listo? Adiante. Ben, entón, digamos, incorporada a emenda que comentamos. Vale. Perfecto. Sí, perfecto. Vale. Despois, por aclarar, con respecto á reposición dos funcionarios públicos traballadores, seguimos así. Por lo tanto, non se excuse. E o certo é verdad que non hai ninguna empresa nova prestando servicios para o Concello en que vostede apoiou a señora Dolores Castiñeira. Non hai ninguna nova. Debería velo. Pero non é que non haya ninguna nova, é que se mudou en algún departamento ou algún servicio ao servicio municipalista como vostedes firmaron en aquel acordo fai un ano. BNG, PSOE e Movemento Salceda. Dese acordo que firmaron fai un ano, cantos puntos cumpriron, señor Salustiano?
creo que debía facelo ver, porque ao final sigue mantendo unha alcaldesa que a fixeron fai un ano, sigue reprochando moitas cousas, como se viu no debate en un pleno máis no día de hoxe, pero vostedes siguen dicindo amén e votando e apoiando a señora alcaldesa na maior parte das cuestións. Créame sinceramente que eu, se estuera no seu lugar ou no lugar do Partido Socialista, non ia a permitir que se me reía tanto na cara como se está facendo a señora Dolores Castiñeiro con ustedes. E yo digo con todos os respetos. E as probas me remito. E non eu, nin este grupo, senón calquer veciño que estea presente, que o queira ver, lóxicamente, porque hai xente que non o mira, ou non o quere mirar, e os veciños que nos estean vendo e que poidan ver o pleno. E aseguro que se eu apoiara a un alcalde ou alcaldesa de outro grupo político e nos tratase en todos os ámbitos, pero sobre todo nos acordos políticos, como Movemento Sacede a señora Dolores Castiñeiras o fai con vostedes, non duraría unha semana máis. Pero vostedes, lóxicamente, están no dereito de seguir nesa posición que nos respetamos, lóxicamente, pero que non compartimos. Dito isto, comparar vostede, termino. Isto me interesa a mí. Me podes decir cando faltei o respeto aos meus compañeiros ou me rin deles? Moitas veces, Dios mío, hoxe mismo. Diga. Pero hoxe mismo, señora Dolores Castiñeira, hoxe mismo. En que momento? En o debate de la situación, se riu hasta e faltou ás traballadoras en montón de cuestións, por favor. Eu creo que non o digo eu, o dice. Está vostede noutra sesión plenaria. Eu moitísima cousa. Mire, termino xa, señora alcaldesa. Se vostede, señor Salustiano, compara esta moción sacándolle o interés que ten para calquer cidadán desta nación que é España o tema da amnistía, e lle pareceu serio, se vostede lle parece normal condenar fondos públicos de impostos que paga vostede tamén a malversadores políticos, se vostede lle parece ben que aqueles que delinquiron ou cometeron delitos probados, condenados con sentencia firmes, se amnistíen e salan pola porta de atrás, se vostede apoia iso, que o apoiou, ala vostede, nós non. E en canto a moción, se se recolle, como vostede ben dixo, esa cuestión, votamos a favor, sen ningún problema, porque estamos de acordo os tres grupos no Parlamento galego respecto da mesma. Ben, votamos entón a... Se alguén quere... Non sei se me queda unha quenda, creo que me queda unha quenda. Queredes utilizala? Peche? Tano? Xa está máis que debatido. Como me estou arrepentindo de non haber posto reloj. Por todo o exposto anteriormente, o Grupo Municipal do BNG somete a debate o seguinte acordo. Primeiro, instar o Goberno do Estado a que, en coherencia co procedimento aberto pola Comisión Europea, inicie os trámites para a anulación da prórroga de 25 anos otorgada á concesionaria da AP9, b, a asunción da xestión directa da autoestrada e a supresión de peaxes, e c, o impulso da transferencia da AP9 a Galiza. 2. Instar o Goberno do Estado da Xunta da Galiza a encargárense en os estudos nos que se exploren as vías xurídicas para a anulación da prórroga e se avalíen os custos económicos que tería para o Estado a asunción da xestión directa da AP9. E incluímos no terceiro punto o que propuña o Partido Popular, se está de acordo, non? Efectivamente, que a Xunta de Galicia sexa parte activa, como ten que ser neste proceso. O textual se parte activa deste procedimento, encargando un estudo no que se exploren, etc. Bueno, logo é cuestión de pasarlo ao secretario que recolla literalmente. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos a actividade de control no punto 10, expediente 1327 do 2024, dación de conta dos informes de tesorería do cumplimento da normativa de morosidade do primeiro trimestre de 2024. No punto 11, a dación de conta dos decretos dende o número 0461 do 2024 ata o 22 de abril, que é o número 0884 do 2024, 21 de xuño, do 22 de abril, perdón, o 21 de xuño. E 12, dación de conta da renuncia como conselleira de Verónica Tourón Domínguez. Non sei se queres tomar a palabra, Verónica. Adiante. Gracias. Ben, hoxe quero aproveitar que é o meu último pleno e quero explicar, creo que debo explicar as miñas razóns á veciñanza, así que gracias por darme esa oportunidade.
Ben, hoxe faise efectiva a miña renuncia ante este pleno que me acolleu nos últimos 9 anos e o fago por motivos persoais, porque o novo proxecto profesional no que estou inmersa así mo require e porque quen me coñece sabe que nunca busquei eternizarme na política e creo que é o momento de que outros compañeiros e compañeiras da agrupación socialista deon o paso. E, por suposto, hoxe que hai moitos aquí que sepades que vou seguir camiñando con vos. Hoxe creo, ademais, que é o día para agradecer. E quero agradecer en primeiro lugar a Marina Cabaleiro por todo o que aprendín con ela na política municipal de Salceda e por ser ela quen me deu a oportunidade de darlle o relevo e continuar a súa labor política. Quero lembrar tamén a labor dos traballadores e traballadoras municipais que dende cada un dos seus postos me axudaron a levar a cabo a acción de goberno e a prestación dos servicios que require a nosa veciñanza. Sempre considerei que sodes unha parte fundamental do noso concello. Quero lembrarme tamén de Mónica Pampín e de Javier Osorno, persoas que traballaron arreo dende o gabinete para que poidese desempeñar o meu cargo de alcaldesa da mellor forma posible. E agradecer, por suposto, a Gela Ledo e a Rubén González por ter sido uns excelentes compañeiros de viaxe nesta aventura política, por acompañarme nos bons momentos e nos malos momentos, sen descanso e de forma incondicional. Sei que os tres fixemos unha enorme labor política, cos erros e con acertos, pero non teño dúbida que esa labor política será recoñecida co tempo, por unha simple razón. Sempre procuramos mellorar a vida da veciñanza e xa que esta era a única razón pola cal os tres decidimos dar ese paso e dedicarnos á política. Agradecer igualmente o apoio incondicional da miña agrupación e os seus consellos para levar a bo porto o papel do noso grupo municipal ao longo destas legislaturas. Acordarme tamén de todos aqueles compañeiros e compañeiras de corporación para recoñecer que todos aquí, en democracia, da nosa maneira e coas nosas ideas, vimos a debater e decidir o mellor para o pobo de Salceda e que, as máis das veces, mantivemos unha relación cordial entre todas e todos nós, coa idea de dignificar a institución municipal da que somos representantes. E como non, é o máis importante de todo, o agradecemento a toda a veciñanza. A cidadanía de Salceda, que foi quen me otorgou a representación de poder ter sido, ao longo de todos estes anos, concelleira, tanto de oposición como de goberno e, finalmente, alcaldesa. Estou orgullosa do feito como concelleira e, sobre todo, do feito como alcaldesa. E foi unha honra para min que as veciñas e veciños me derades esa confianza, poder desempeñar esas responsabilidades políticas tan importantes na vila que me mirou nacer, crecer e criar os meus fillos. E sí, tamén a miña familia. Sen a miña familia nada disto podería ser tido posible. O tempo que a política nos exixe a quen a exercemos con responsabilidade é enorme. Sempre nos é roubado o tempo daquel que necesitamos para dedicalo a quen máis queremos. Tremendo sacrificio só se pode justificar polo digno propósito de facer o ben para a comunidade e dedicarse a mellorar a vida da veciñanza. Quero brindar todo o meu apoio e gratitude á persoa que vai a recoller a miña acta, a acta que deixo. Grazas por dar ese paso adiante. Considero moi importante que novas persoas nos dean o relevo e renoven a nosa representación como grupo municipal, para así continuar o noso traballo aportando novas ideas e solucións. E tamén, por suposto, a Xurxo, que xa me está acompañando neste momento. E quero despedirme, e vadesmo a permitir, reivindicando a política de verdade, a que se escribe con maiúsculas, a política do traballo e do diálogo. Nestes tempos, no que parece ser máis rendible electoralmente aparentar que facer, trasladando a veciñanza o protagonismo da súa vida social para tapar a ausencia da xestión municipal, eu reivindico a política dos feitos. Temos que pôr en marcha e continuar a traballar nos proxectos que traten de atender as principais necesidades de Salceda. Non debería
interesarnos a vida social do noso goberno municipal, senón a súa labor de goberno. Aquelas pequenas e grandes medidas que atendan as necesidades de quen nos vota e de quen non nos vota, sen distincións nin favores. O goberno municipal debe dialogar co resto dos partidos políticos da corporación, co fin de acadar acordos sobre o que máis surxe en Salceda, na nosa vila. Porque errar é humano, perseverar no erro é de necios. Por iso, necesitamos cambios na política. O gallá poidamos velos pronto, porque a política honesta é a única ferramenta real que temos para mellorar a vida das persoas. Grazas de corazón. Quen das de palabra? Partido Popular. Ben, gracias. Señora Verónica, como ben vostede sabe, o día que coñecemos a noticia, pois decidín chamala, porque me considero, digo que os demais non seamos, me considero unha persona correcta e educada e sai estar. É certo que votei, como lle dixen a vostede, en falta moitas chamadas nas noites electorais, onde o Partido Popular gañaba as eleccións e nunca tuven ningunha chamada nunha noite electoral. Non é certo. Outra cousa é días posteriores. Pero hoxe non vamos a entrar en cuestións políticas, vamos a ser, como debemos ser, con unha compañeira de corporación que deixa o noble oficio de dedicarse á política, do orgullo que representa para os corporativos representar os acedenses. A veces non somos conscientes da sorte de que temos de que cando collen a papeleta nesa candidatura que vamos confían en nós. É certo que a veces se lle falla, é certo que a veces non se cumple co que se dice, pero o importante en a vida é ser educados, non lle faltar a palabra e o saúdo a ninguén e, sobre todo, respetar con educación o posicionamento de cada quen, aínda que, lóxicamente, e legitimamente sexa criticable con dureza, pero con respeto. Permítame que humildemente lle diga, porque así o creemos dende este grupo, sobre todo no grupo municipal do mandato 2019-2023, que tivo máis lealtade institucional e respeto deste grupo que do grupo que formou parte do goberno con vostede. E as probas me remito e aí se están os plenos. Non serei eu, señora Verónica Torón, quen diga o que sucedeu en eses últimos 4 anos. Non me quero ir a moito máis atrás. O dixo vostede na súa intervención no pleno de investidura, donde tomamos posesión novos corporativos aquel 17 de xuño do ano 2023, fai agora pouco máis de un ano. Vostede mesma dixo o que dixo do que sucedeu no seu goberno e no que formou parte dele. Por lo tanto, remato, señora concelleira, desexándolle, como fixen naquela noite, que no personal teña e ten todos os nosos desexos de éxitos no familiar, no traballo e na vida mesma. E lle digo personalmente que aquí tendrá sempre un veciño que nunca lle negará o saúdo, que lle axudará naquilo que este nas miñas mans, indispensablemente así será, independentemente da discrepancia absoluta, como vostede sabe, que políticamente temos, porque creo que se equivocou na miña opinión. E ao novo Partido Socialista, o Grupo Municipal, lle tendemos a man para buscar a mellor solución para os salcedenses. Nada máis é que teña, como digo, sorte, saúde e traballo. Venega. Bueno, penso que cando unha persoa se vai, que menos que desexalle sorte, cando se vai unha persoa honesta, temos que dicir dobremente sorte, non? Grazas, Verónica, porque desa honestidade que a veces non abunda, aínda aprendemos moito. Grazas. E eu tócame dedicarlle a Verónica unhas palabras na representación non só de Movemento Salceda e todos os que nos dedicamos á política, sino tamén da veciñanza, e prometo, ou polo menos vou intentar, non utilizar ni unha soa palabra negativa. Por respeto e, sobre todo, porque sei o duro e o sacrificado que é para unha muller, para unha mamá, e coñecendo, ademais, a vida, bueno,
complexa de todos, pero coñecendo tamén a de Verónica, eu o que teño é que agradecerlle o traballo feito por Salceda e polos veciños e veciñas de Salceda. Iso que quero decir, non pronunciar ni unha sola palabra positiva, que sepas que eu creo que as persoas están por riba da política e que alá donde estés, que consigas ser feliz. Seguimos, se vos parece. Despois desta actividade de control, hai unha quenda de rogos e preguntas. Un dos rogos foi metido polo concelleiro Luís por rexistro. Luís, tes a palabra para defender ese rogo. Grazas, señora alcaldesa. Boas tardes, noites a todos e a todas, veciños e veciñas do Concello de Salceda Caselas, e como non tamén esa xente que nos sigue pois polas redes sociales. O rogo que vos por de seguido está situado na PO 411 entre o barrio de Piñeiro e Par de Rubias ao Ponte da Lagüela. Debido ao estado no que se atopan as árbores situadas na PO 411 entre Par de Rubias e a Ponte da Lagüela, se teña a ben de avisar aos propietarios das propiedades para que procedan a corta das mesmas antes de que estas provoquen un mal maior ao tratarse dunha estrada moi concurrida polo tráfico de coches e peóns. Recollemos ese rogo, Luís, pero déixame que che apunte o pouco que puiden ver esta tarde no parcelario da PO 510-411 e as árbores efectivamente están na zona privada. Están cruzando a carretera. Están na zona privada e, bueno, tanto a Xunta de Galicia como o Concello poden ordear esa corta. Vostede prefire que o faga o Concello, non a Xunta, vaya. Están que a Xunta do PP, o mellor non tanto co Concello de Salceda, eu creo que deberían defender ou polo menos solicitar a corta a ambos os dous organismos como procede, non? Creo que é o correcto, Luís. Nada máis, recollo o rogo en todo caso, Hai rogos? Dano? Sí, no, perdón, temos nos máis rogos. Como non dixestes nada, pensei que non había máis. Adiante. Temos varios. Un é, rogamos ao Concello que faga os escritos pertinentes ou as xestións que estime oportuno respecto da situación que están a sofrir os veciños na retransmisión da canles de televisión, os repetidores que hai en Loureiro, en Picoña, nas Cruxeiras en San Xurxo e tamén no Barralliño en Soutelo. Temos bastantes queixas de veciños que están a ter problemas e sabemos que o Concello non ten, digamos, competencias directas, pero si o que pedimos é que se faga un escrito comunicando esa situación e que se revirta canto antes por parte das concesións de emisións desas canles. Recollido o rogo. Sí, outro rogo, bueno, hai uns días se abriu a piscina municipal e hoxe concretamente pois hubo un pouco desorden no acceso e sobre todo por mal uso de usuarios que veñen ali. Habíamos falado o ano pasado no pleno de agosto, se repetiu na tarde de hoxe e por tanto lle solicito ao señor concelleiro delegado que se informe do que se cebou hoxe de 6 da tarde a 7 e algo da tarde, das persoas que foron ali, das colas que hubo, e rogo un plan constructivo que se preocupen desa situación porque non merecen os usuarios da piscina volver a vivir o que se viviu o ano pasado e o que volveu a pasar na tarde de hoxe. E outro rogo é cerca desa piscina municipal está a rotonda en frente pois ao comercial Casela. Hai ali 4 bancos colocados, 2 están ben colocados hacia a parte de atrás da beira rúa, pero hai 2 que están xusto ao lado do paso do peóns, encima prácticamente da rotonda, co perigo que eso ten. Eu creo que eses bancos hai que sacalos de aí e retiralos para atrás. Realmente instalaronse aí por Consello Urbanístico, deixando a accesibilidade por detrás, bueno, e ademais por unha cuestión consultada por unha persoa cega. Pero revisarase e non se preocupe que se así se retirará. O que tiña mala sorte de levantarse e tal, está encima da carretera. Eu douche a razón, se revisarán. Hai cousas que non... Pero foi petición dunha persoa cega e ademais... Pero non discuto. Eu creo que, tal como están colocados esos 2 bancos, en forma de V, o acceso que teñen, eu creo que eso... Aparte, sinceramente, eu non sei se vos vistes algunha vez alguén ali sentado, pero non vinos de atrás, sí, pero en eses 2, entón eu creo que iso había que
xa o digo, para min están en un sitio moi peligroso. E remato solicitando pois un desbroce urxente do camiño das Besadas en Picoña, dada a situación que está intransitable. É certo que estas vivendas sí que se pode tal, e un camiño público non está todo asfaltado, pero sí que é usado por veciños que van ás fincas e tamén, que lóxicamente, que van a camiñar ou a practicar deporte en bici. Entón, xa digo, está intransitable o camiño das Besadas en Picoña. Recolle o rogo, aínda que vostedes tiñan dereito a realizar 4 e este o quinto. 6. Sí, desculpade, pois 6, van 5. Algo máis? Sí, un máis. Na estrada Feixoeira Igrexa, en Soutelo, pois fixo o cambio de luminarias. Ali hai, en concreto, hai un poste e unha luminaria que leva xa do ano 2013, que roubaron o cable. Pedimos que se repoña o cable e se poña a luminaria nova. Ok, revisarémolo. Seguinte rogo, Partido Socialista. Non, tenemos uno. É o sexto xa. O escrito da TDT, piscinas, bancos, desbroces Pues nada, non me e a Fixoeira de Soutelo. Adiante. Señora alcaldesa, pode informar ao pleno se existe algunha programación para un evento na Praza do Concello a realizar no día 4 de xullo pola tarde relacionada coa presentación dunha marca? Non está E de ser pechado. así, de que marca se trata, que implicacións, derivacións económicas tería? E non considera que estaríamos diante de outro episodio de malgasto ou gasto innecesario dado o escenario económico dramático que soportan as finanzas municipais? Recollo o rogo e daría as explicacións pertinentes primeiro aos colectivos sociais e despois á sesión plenaria. Recollo o rogo. Preguntas? Preguntas, Partido Popular? Sí. Queríamos saber, señora alcaldesa, que criterio se seguiu este ano para a asignación das plazas do curso de natación que se vai iniciar para a semana que ven no turno de mañán. Somos conscientes de que hai un malestar importante de moitos países enais que veron como solicitaron pois nos primeiros días, incluso hoxe mañán tuve unha oportunidade na Casa da Cultura de falar con a nai, onde un fillo si está e outro non, solicitou no primer día de apertura da inscripción, e, por lo tanto, queríamos saber que criterio se tomou a hora de admitir ou non os alumnos de curso de natación. Marcos Troncoso, concelleiro de Deporte. Ben, boas noites a todos os presentes e os que nos ven pola canle de YouTube. Bueno, pois explicar un pouquiño cal é o criterio que se levou este ano, que tampouco é moi diferente dos demais, do resto dos anos. Primeiro, o que fixemos para este servizo foi a petición de varios orzamentos, concretamente 3 orzamentos de 3 empresas diferentes, o cales escollemos o que era máis económicamente favorable para o Concello. Bueno, pois esta é unha empresa diferente da que tiña contratado nos últimos anos o Concello, e esta empresa tiña uns novos criterios, non? O primeiro deles, bueno, pois se marcou como os criterios para a elección de grupos que sexan todos por idade. Creo que é un criterio bastante coherente, porque antes parece ser que se mezclaban rapaces de idade avanzada con rapaces máis pequenos. Pues bueno, creo que é un criterio moi coherente, que se agrupen por idades. E logo tamén a empresa nos dixo que hai unha normativa en canto ao ratio de nenos e nenas que teñen por monitor, non? E, bueno, nestes últimos anos estaban habendo un ratios, creemos que un pouco maiores do que pon a normativa. Non hai unha normativa que estableza un número exacto, pero sí que hai uns criterios basados na normativa de prevención de riscos que sí que recomenda un ratio, non? Que se queredes podo decilos aquí.
E vale, pois este ano o que se fixo tamén foi un formulario de inscripción, que normalmente se faría a través de, bueno, era un formulario manual, e nos comentaron algúns dos traballadores destes anos que era un problema porque se facía o pagamento antes de saber se o rapaz estaba aceptado ou non, co caso que despois había que devolver o importe. Pois este ano se decidiu facer primeiro unha selección, unha preinscripción, co cal despois se lle confirmara a xente, aos rapaces e rapazas, que eles estaban seleccionados e en base a elo, pois, depois facer o pagamento a posterior, un prazo de 3 días. Ben, o que se fixo foi pois por orden de inscripción. Os primeiros en inscribirse, eses foron os que entraron en cada un dos grupos. Que pasa? Claro, que no formulario de inscripción moita xente equivocouse e puxo a idade do seu rapaz no franxa de ano de nacemento que non era o seu correspondente do rapaz. Para que? Para que, bueno, pues, que coincidisen, sobre todo pasou nos casos nos que habían dous fillos e poñeron os dous no mismo franxa de horario, pero tiña que elixir, estaba ben claro que había que elixir a franxa de idade, o sea, o ano de nacemento dos rapaces. E o que pasou, o problema que pasou foi ese, que, claro, que se te inscribes, se hai un erro de inscripción, obviamente, nós temos que primeiro, como se dice, primeiro priorizar aqueles que se escribiron de maneira correcta. A todo isto, a final, o que fixemos foi, pois, bueno, si é certo que houve algúns rapaces, sobre todo nunha franxa de idade, que se quedaron en lista de espera, e o que fixemos foi crear dous grupos máis, a maiores, para poder incluir a algúns alumnos máis, co cal creemos que máis ou menos todos están, bueno, non están todos incluídos entre os cursos de natación, porque este ano houve unha avalancha de rapaces, pero algúns se van a quedar fora, pero creemos que prácticamente a totalidade van a entrar no curso de natación. De feito, un dato que é interesante, o ano pasado houve 104 rapaces e rapazas inscritos e este ano vai haber 118. Un incremento de 14 en xullo, estamos falando de xullo. O prazo de inscripción ata agosto todavía está aberto. ¿Máis preguntas? Sí, en todo caso está solucionado. Bueno, como está grabado a intervención e a resposta aos pais, pois que cada un saque as súas conclusións. Pero simplemente creo que se algo máis ou menos funcionaba, eu entendo que hai que mellorar as cousas, vale? E que se fa con boa intención, vamos a partir desa base. Pero eu creo que ao final hai que pensar tamén na conciliación. Está moi ben os dos grupos, pero se viña funcionando ben antes, para que vas tocar eso cuando realmente lle axudas as familias a poder deixar os dous fillos a mesma hora e iso lle permite ter un pouco de disponibilidade. Se sempre funcionou, eu creo que hai cousas que non se poden tocar. O digo con toda a boa intención de mellorar as cousas e saber que non hai unha actitud aí de crítica por criticar, simplemente da realidade. E me alegro de que intenten solucionar e que non queden fora. Veremos se así é. E a segunda pregunta, señora alcaldesa, insisto, porque nós tivemos esa pregunta, pero me alegro que tamén o señor Salustiano fixese. O sea, a día de hoxe, o evento vai ser o día 4 e a día de hoxe vostede non sabe como se chama a marca, que marca é, a que departamento sí, e ademais o seu deber quedan convidados, o seu deber e informar se un membro da corporación pregunte para o coñecemento da veciñanza. Quedan convidados á presentación da nova marca, que ademais está en marcha dende hai moito tempo, que é Salceda Moves, a Axenda Cultural de LCR Deportiva. Que casualidade ese nombre, que casualidade. Algo máis? Ese é o consenso, o diálogo e o acordo. Igual non lle gusta, señores, non pretendo que lle gusta. Algo máis? Señores do Partido Socialista, venga, unha máis. Gracias. Algo máis? Algúnha pregunta máis? Na entrada aquí a Salceda, desde a ponte da Lagoela, sí, hai un treito de beira rúa con arboredo. O piso está como está debido aos efectos precisamente das árbores, non? Ten previsto arranxar eses desniveis de terrazo, porque de non facelo hai previsión económica para facer posible afrontar posibles reclamacións de responsabilidade patrimonial a que ten ali un accidente. Meu Deus, está pondo a tirita moi aló. De que espacio fala? Desde a Devesa a punta da Lagoa. Sí, o treito que dixo antes Luís, non? Afectado polas árbores. A entrada onde están as cerdeiras bravas, efectivamente.
xa se repararon moitas, non me consta que haxa ninguna levantada, en todo caso revisaremos o Tano para subsanalo. Levantáronse moitas, efectivamente, e ampliouse ademais o burato para que as raíces teñan espacio. Revisarémoslo por se hai algún problema máis. Algo máis? Damos por concluída esta sesión. Boa noite a todos e a todas.